Sí, hola, sí, hola.
Pois damos comezo ao pleno 4 deste ano 2025. Boa tarde a todos e a todas, compañeiros, o público que nos escoite, que nos ve. E hoxe temos público presente, que sempre é agradable, que moitas das veces nos atopamos soliños neste salón, pero hoxe temos veciñas e veciñas que nos acompañan. E como é un pleno ordinario moi longo, nos asuntos da convocatoria, na parte resolutiva, pois hai ata 13 puntos, vamos a dar comezo canto antes a esta sesión. O primeiro dos puntos é a aprobación da ata da sesión anterior. Hai dúas actas. A primeira delas do pleno ordinario, onde levamos o REC, diferentes pavimentacións e a ordenanza de tráfico. As persoas asistentes, concelleiros e concelleiras, estou vendo que estábamos todos e todas. Algo que decir? Adiante, Iván. Por favor, podes encender o micro por un tema de... Dentro da aprobación da ordenanza municipal, na miña intervención, hai aquí varias cousas que están mal transcritas. E no pleno do 30 de outubro, e no pleno do 31 de outubro, na primeira línea... Podes ir dicindo páxinas, porque creo que esta acta ten máis de 100 follas. Páxina 21. Gracias. Despois, donde indicamos as alegacións referentes aos artigos, tales como veñen reflexadas no informe técnico, alegacións que corrixen erratas congruencias, son incongruencias. E despois, na penúltima línea da miña primeira intervención, para que podan facer uso dun vehículo VMT e un vehículo VMP. Despois, na intervención que fas tú, ao final recolles a miña emenda. Sin embargo, no resumen final da acta, síguese mantendo o de desestimar o da idade, cando tú aceptares. Entonces, para ratificar isto que acabo de decir. Moi ben, queda recollidos eses erros de forma. Algúnha máis? Pois procedemos á votación. Votos a favor desta acta? Unanimidade. E a segunda das actas foi o pleno extraordinario, neste caso celebrado o 8 de marzo de 2025, presidido polo compañeiro Álex. O motivo era o proxecto do saneamento, aprobar o proxecto de saneamento de Cerquido, e nesa ocasión ausentámonos tanto a concelleira Selene como eu, convidadas polo presidente Luís López da Deputación a asistir ao acto, a un fermoso acto onde un dos nosos colectivos, concretamente a Asociación Veciñal de Parderrubas, participaba e non poidemos asistir. Palabras? Votamos, pois, votos a favor? Abstencións? Seguimos co segundo punto, expediente 429/2025, aprobación do convenio de colaboración con Augas de Galicia para execución da actuación novo ramal de saneamento en San Estevo de Budiño, Sociedade de Caseras Pontevedra. Vai a defender este punto Marcos Troncoso, que é o concelleiro de Axenda Ecolóxica e Saneamento. Adiante, Marcos. Ben, boas tardes a todos e a todas, os membros da corporación, tamén aqueles veciños que nos escoitan dende na canle de YouTube e os aquí presentes hoxe na sala. Ben, neste primeiro punto imos a ter para a aprobación do convenio de colaboración con Augas de Galicia para a execución da actuación do saneamento no barrio do Cerquido, non? Un proxecto que trouxemos o 18 de marzo a súa aprobación, a un pleno extraordinario, pola prontitude, nos que corría por temas de prazos para presentar a parte deste convenio ao plan máis provincia, da Deputación. Tiñamos que telo a aprobación a este proxecto e por eso temos que facer un pleno extraordinario. Resumindo un pouquiño esta obra,
un proxecto de saneamento nas inmediacións da Nacional 550, son 3 tramos de colectores, por un largo de 1.127,69 metros, que dará servizo a 21 vivendas e a 6 naves industriais e aproximadamente en torno a 81 persoas. Un orzamento base de licitación de 675.001,04 euros e o prazo de execución o prazo de execución máximo desta obra pois son 6 meses. Ben, se trae este convenio a aprobación porque aquí se están transferindo unha competencia que é municipal, como é o saneamento, a Augas de Galiza, que un pouco o obxectivo deste convenio é transferir a este ente, a Augas de Galicia, a licitación e contratación de obras de saneamento deste treito, así como a súa dirección facultativa, coordinación de seguridade e saúde, xestión das obras ata a súa finalización e a recepción final. Ben, este convenio ascende a unha cuantía de 787.924,45 euros, un cofinanciamento conxunto 80-20, no que Augas de Galicia aporta o 80% deste importe e o Concello de Salceda ten que contribuir con un 20%. Traducindo a números ben sendo 630.339 euros a Augas de Galicia e 157.584 o Concello de Salceda. A vixencia do convenio ata o 31 de decembro de 2027 e a aportación económica será en 2 anualidades. Nesta primeira anualidade, no 2025, o Concello aportará 24.000 euros, como decía antes, con cargo ao plan máis provincia, daí a necesidade de traer esta aprobación en pleno extraordinario, e o 2026 o Concello terá que aportar 133.570,74 euros. Tamén a idea é incluílo no máis provincias. Ben, aquí este convenio por fin chega, foi un complexo proceso de negociación que se remonta polo 2015, cando o alcalde Marcos Besada comezou as negociacións con Augas de Galicia e con consorcio para poder dar unha salida, unha alternativa de saneamento aos veciños do Cerquido que todavía estaban sin saneamento. Non tivemos un primer borrador ata principios finais de 2021, un proxecto de saneamento presentado por Augas de Galicia. O Concello fixo os deberes, a remisión de informe técnico, as autorizacións pertinentes, os certificados catastrais e incluso se remitiu as actas e unha solicitud de axilizar o trámite no 2023. Aí houve un estancamento, non houve unha resposta ou unha aposta clara por Augas de Galicia por este proxecto, pero é certo que a finais do 2024, en setembro de 2024, houve de novo xuntanzas cos veciños da zona, se emitiu un escrito conxunto a Augas de Galicia. É certo que con este cambio na dirección de Augas de Galicia, o novo director Roy, aí a alcaldesa tivo as duras negociacións con a dirección e con Roy, a verdade que lle transmitiu a necesidade deste saneamento. Roy así o entendeu, o ente, por fin parece que chega este convenio e agradecemos, por suposto, de aquí a dirección de Augas de Galicia polo esforzo, tamén aos veciños e veciñas da zona pola súa paciencia en que chegara este proxecto, tamén aos concelleiros anteriores a min que estiveron inmersos neste proceso. Neste caso, tamén agradecer á alcaldesa Loli que tuvo un final de fase tamén con moitísimo traballo de negociación con este ente. E pouco máis. Moi ben. Palabras, Partido Popular. Sí, boas tardes, compañeros da corporación, veciños e veciñas presentes neste salón de plenos.
e a todos os que nos estean vendo en directo a través da canles, das redes e os que fagan cando así o consideren. O certo é verdade, como ben comenzou o señor Concelleiro Delegado, tratamento de saneamento, abastecemento, recollida de lixo, entre moitas outras competencias municipal. Por lo tanto, unha vez máis, cando interesa se recoñece, se dice públicamente, como está recollido en lei, independentemente de que formemos parte do Consorcio do Louro e do que, lóxicamente, nos beneficiamos unha vez que as competencias asumidas entre todos conxuntamente moito máis, digamos, fácil ou, digamos, poñer en común, non? Necesidades, propostas de solucións, etcétera, etcétera, pois, como digo, non debemos estar solo que estar sempre a compañera onde poidas escoitar pois as aportacións e todos os que os ali presentes poidan facer. Dito isto, señor Concelleiro, estou moi ben os halagos, bueno, por non decir outros adjetivos que vostede hoxe lanzou xa inicialmente a señora alcaldesa, só lle quedou dicir que lle subo o sueldo. O certo é verdade que, efectivamente, houve moita xente traballando nesto, efectivamente, moita xente traballando nisto, pero o certo é verdade, como quero manifestar no día de hoxe, o que máis saben de todo isto, de como foi, os atrancos, as cousas boas, as malas, as incomplementos de uns, de outros, de todos, pois o saben os veciños e o padeceron os veciños, non? Pero todos, vale? Entonces, está ben, home, que nos botemos un pouco de flores, pero creo que se pasou un pouquiño, non? E se alguén traballou nesto, eu dixen no pleno donde se aprobamos o proxecto, non foi momentos da cera. En tal caso sería a exalcaldesa e o concelleiro anterior responsable que algo tuveron que ver con isto, a parte dos veciños e humildemente, modestamente, quen lles fala. O resto son brindos ao sol, pero como digo, e remato, o importante é que o saben os veciños, e os veciños o saben dentro do ano 15 todo e cada un dos pasos informados puntualmente, aínda que non o saquésemos en prensa, nin o puxamos en redes sociales, nin as reunións que tivemos cos veciños en varios sitios e en varias etapas, e moito nos fallaron, efectivamente. Desgraciadamente hai xente que non cumple a palabra, pero hai outros que a cumplen, e por sorte, chegamos con quen a cumpliu, efectivamente, hai que agradecerlle, bueno, agradecerlle daquela maneira, porque ao final é a labor dos que nos dedicamos á política e, sobre todo, os que gobernan. Dalle resposta aos veciños, e en este caso, pois o novo director de Aguas de Galicia, Roi, do que, efectivamente, non fallou en esta vez. Por lo tanto, como dixemos en aquel pleno fai unhas semanas, en este, pois creo que por fin se dá a solución a aquela decisión do ano 14, e creo que a veces esperar, ojalá non fixera falta esperar tanto, de verdade, esperar e dar unha boa solución é mellor que facer unha mala solución, como era o que se plantexaba inicialmente, e agora, cando isto este executado, pois todas esas casas van poder verter pois por caída propia, non por bombeo, salvo algunha excepción puntual, pero non casi todas como estaban previstas inicialmente no proxecto inicial que viña xa polo ano 2009-2008. Dito isto, o noso grupo, como fixamos naquel pleno, o faremos tamén no día de hoxe, vamos a votar a favor deste convenio entre o Concello, Aguas de Galicia e cederlle, como ben se dixo aquí, as competencias para que Aguas de Galicia sexa quen axudique, contrate e execute pois, as obras dese ramal no barrio Cerquido na parroquia de Santo Esteban do Viño. Nada máis, moitas gracias. Partido Socialista. Hola, boas tardes a todos, veciños aquí presentes, compañeiros, e os que nos siguen a través das redes. Pouco máis que engadir, porque dado que un proxecto no que, como xa dixo Santi, estuveron Verónica e Rubén moi implicados, agora no momento que por fin chega a bo porto, nós non temos outra maneira de actuar que votar a favor e celebrar que por fin vai chegar o saneamento a un lugar máis de Salceda, que sempre foi unha das preocupacións do PSOE mentras estuvemos aquí no Concello. Grupo Mixto, BNG. Boa tarde a todos e a todas. Bueno, estamos na formalización dun convenio sobre un proxecto que acabamos de discutir hai un mes aproximadamente, pouco máis. Creo que daquela todos manifestamos a nosa ledicia de que se afrontase un proxecto como este para un tema de saneamento. Eu creo que pouco máis hai que engadir. En todo caso, alegrarnos de que as cousas corran para adiante e de que finalmente se empece xa a formalizar a obra. Segunda quenda, queredes usala, Marcos? Sí. Nada, un poquinho por
contestar ao voceiro do Partido Popular, Santi. Non sei se escoitaches a miña última parte, agradecín a todos, aos alcaldes anteriores, aos concelleiros anteriores, porque sei que isto é un traballo que ven dende 2015, polo menos, e aquí hai moito traballo detrás. O que sí que está claro é que o convenio, cando nos chegamos nesta última legislatura 2023, estaba totalmente paralizado e chega agora neste momento, que está o momento Salceda, no equipo de goberno. O sea, algo tenemos que ver con isto. Algo tenemos que ver. Palabras? Pois ben, antes de lervos o acordo que se vai que vou propor o pleno, a mí me gustaría dar unha data, o 9 de abril deste ano foi cando recibimos, por fin, o convenio de colaboración entre Augas de Galicia e o Concello de Salceda para este novo ramal no barrio de Cerquido e na parroquia de Budiño. Foron anos de traballo, de espera, e eu creo que o concelleiro foi claro, o agradecemento foi total e a todo o mundo. E, sobre todo, agradecese sempre a paciencia dos veciños, porque a veces non entenden de liortas políticas. Entenden de que se lle dé a solución ou non. E foi unha pena que non se executara antes. En todo caso, eu sempre vos digo que son de ver para adiante. Me gusta que os problemas se solucionen, en este caso, co traballo de todos, co traballo arduo de moitos e moitas compañeiras. A nos non nos doen prendas en recoñecer o traballo previo dos compañeiros do PSOE, nin do anterior alcalde Marcos Besada, e se foran outros os nomes tamén os diríamos. O traballo en equipo é unha das nosas máximas e creo que é como se obteñen os resultados. Augas de Galicia, neste caso, asume a redacción, a dirección, a licitación, a execución da obra. O Concello ten que aportar ese custe do 20% para sumar casi 800.000 euros que darán solución a unha zona. É unha lástima que un proxecto que valía 600.000 euros polo paso do tempo precisamente teña convertido este importe en 200.000 euros máis. En todo caso, noraboa aos veciños e veciñas, compromiso cumplido e por fin pronto van ver realizadas esas obras. E antes de pasar a ler o acordo, tiña un compromiso tamén co Club de Baloncesto Caselas, que hoxe trae unha moción para a construción dun novo pabillón. Sei que tedes unha xornada de estramento dura, que vos xogades a copo fin de semana. Polo tanto, figurábades nos asuntos do pleno na orde do día no número 13. Acabamos da votación deste pleno e seguro que meus compañeros e compañeras non lles importará que vos pasemos o punto 2 para que poidades ler e defender esa moción e logo escoitar a cada unha das portavocías dos grupos políticos. Sí. Non é o normal, remata sempre a alcaldesa, pero eu deixo-te, non te preocupes. Non, simplemente agradecer que me des a oportunidade. O incremento tamén é debido a que neste proxecto van contemplado 2 ramales na parte industrial que non estaba no proxecto inicial, por iso se incrementou tamén a parte do tempo que, lóxicamente, incrementaron os costes do material. Nada máis. Sí. Gracias. Vale, acordo. Primeiro, aprobar o convenio de colaboración entre a entidade pública empresarial Augas de Galicia e o Concello de Salceda de Caselas para a execución da actuación novo ramal de saneamento de San Estevo de Budiño, Salceda de Caselas. E segundo, elevar o límite para os gastos plurianuais do nivel de vinculación xurídica 1/4 para o ano 2026 a 133.570,74. E terceiro, autorizar e dispoñer o gasto plurianual anual para os exercicios 25 e 26 da actuación novo ramal de saneamento de San Estevo de Budiño. Votos a favor? Unanimidade. Ahora sí, pasamos entón a ese segundo punto que sería o 13, moción do Grupo Movemento Salceda sobre o novo pabillón, a iniciativa do Club de Baloncesto Caselas, Club de Balonmán Caselas, a CDM Salceda, a CDM de tenis e a EDM Patinaxe Artístico. Non sei se vai a ser finalmente Cristina ou Pablo. Pois adiante. Podemos deixarvos un micro no lateral, se vos parece, deixadeslle un posto para que quede recollido. Perfecto.
Pois Cris, Pablo, cando queirades. En primeiro lugar, moitas grazas por adiantar o punto do día, así que nada, comezo coa lectura da moción ao pleno do 24 de abril de 2025, presentada polo Clube de Baloncesto Caselas, o Club Balonmán Caselas, as Escolas Deportivas Municipais de Salceda, as Escolas Deportivas Municipais de Tenis e as Escolas Deportivas Municipais de Patinaxe Artístico, sobre a necesidade de construir un novo pabillón polideportivo en Salceda de Caselas, debido á falta de espazo para poder practicar deporte, tanto dos usuarios e usuarias dos clubes, das escolas deportivas municipais e de calquera persoa da vila que queira facer deporte nun espazo pechado ou acondicionado para a práctica deportiva, polo que queremos someter a consideración do pleno a seguinte moción. Expoñemos: queremos amosar a nosa fonda preocupación no eido deportivo do noso concello, tanto a nivel federado como a de socio. Os clubs usuarios do pabillón e as escolas deportivas municipais precisan solucións urxentes para as necesidades que levan reclamando durante xa moitos anos. Solución para que todos os nenos e as nenas que queiran poidan facer deporte na súa vila. O noso pobo é un dos poucos de Galicia que ten un saldo vegetativo positivo, sendo o máis xoven da nosa área, cunha idade media por debaixo dos 42 anos. Isto, que é un dato moi positivo, suxire que a natalidade manterase no tempo como ven facendo dende hai anos. Entre os clubes, as escolas deportivas municipais e os alumnas e alumnas de Altamira, os usuarios e usuarias do único pabillón de Salceda superan con creces os 700. Salceda tan só dispón dun pabillón municipal, pero conta cunha gran comunidade de clubs e deportistas. As horas de pabillón dispoñibles para cada clube son totalmente insuficientes, o que obriga a adestrar con ata 4 equipos en pista, reducindo enormemente a calidade dos adestramentos. Do mesmo xeito, encaixar todos os partidos cada xornada é unha tarefa moi complexa. Os clubes e as escolas deportivas municipais teñen que facer uso do pabillón de Parderrubias, que pertence ao ISPE das Rubias, para poder ter máis espazo para practicar todos os deportes que se ofertan no noso concello. Aínda así, as instalacións son insuficientes. Ademais, hai varios equipos adestrando no pabillón de Entenza, o que supón custos de aluguer. No curso actual, o 2024-2025, ao igual que o curso anterior, segue habendo nenos e nenas que, dependendo da categoría e a modalidade deportiva, quedan fora por falta de prazas, por falta de espazo. Hai cativos e cativas en lista de agarda para algún deporte porque non se pode habilitar máis horarios por falta de espazo e instalacións para a práctica deportiva. Senten frustración porque levan moitos anos de traballo para medrar como a clubes, tanto o número de persoas como para impartir unha formación deportiva integral de calidade aos rapaces e rapazas da vila e, cando o conseguen, non poden soportar ese crecemento pola falta de espazo e medios. Os clubes deportivos, usuarios do pabillón e as escolas deportivas municipais levan anos avisando da necesidade dun novo pabillón ante o crecemento de usuarios e licenzas. Durante os últimos anos houbo intentos de dobrar esta infraestructura, mas todos foron infrutuosos, motivo polo cal os clubes decidiron encabezar esta reclamación. Boas tardes. Dende o pasado mes de febreiro, os clubes iniciaron a campaña de recolle de sinaturas que leva sumadas xa máis de 1000. Habitantes de Salceda, comercios, empresas que apoian a nosa iniciativa e respaldan a necesidade das novas instalacións. Nese mesmo mes de febreiro de 2025, os clubes asinantes reuníronse cos representantes do actual goberno que se comprometeron a solicitar a seguinte financiación co obxectivo de destinar estes fondos ao proxecto do novo pabillón, unha infraestructura esencial para atender a crecente demanda deportiva da vila. Plan Extraordinario 2026 da Deputación de Pontevedra, dotado con 700.000 euros, e Plan máis Provincia, dotado con 175.000 euros. No pleno ordinario do 27 de outubro de 2022, a Asociación SAPIX, da man dos clubs deportivos, xa presentou unha moción instando a Corporación Municipal a unirse, involucrarse, apoiar e traballar xuntos para lograr un novo pabillón. Nesta ocasión, todos os partidos votaron a favor, polo que no día de hoxe queremos facer valer ese acordo. Temos o compromiso do Concello de Salceda polo que debemos instar a Xunta de Galicia e a Deputación de Pontevedra a traballar da man do noso Concello en lograr a financiación coa que construir esta nova infraestructura. Por todo isto, propomos ao Pleno da Corporación Municipal de Salceda de Caselas os seguintes acordos. Que o Concello ratifique o compromiso de destinar o Plan Extraordinario 2026 máis o Plan máis Provincia a construción dun novo pabillón. Que a Corporación Municipal se una, involucre, apoie e traballe para conseguir un novo pabillón para Salceda. Que a Corporación Municipal en conxunto insten a Xunta de Galicia e a Deputación de Pontevedra a lograr a financiación necesaria para construir un novo pabillón polideportivo de Salceda de Caselas. Que o Concello poña a disposición os terreos, proxectos e trámites necesarios para a construción dun novo pabillón polideportivo de Salceda de Caselas.
Con todo isto, o que queremos recalcar basicamente é que deixamos un pouco marxe tema político neste caso, porque ao fin creo que é un valor que hai que pôr por diante para a veciñanza, ter eses servizos a disposición da veciñanza, cubrir as necesidades, que ao final creo que, como podes ver aquí, só hai 3 caras conocidas, Laura, Cris, máis eu, que somos que levamos desde as categorías base no clube, o resto son compañeiros de vilas máis grandes como Pontareas, Tui, Porriño, que recurren a Salceda, unha polo feito humano que levamos no clube, conseguindo, pois, desde fai moitos anos, gracias a Adrián, o coordinador. Creo que como vila podemos medrar nese sentido, pero necesitamos de dotacións que teñen que sair, obviamente, pois, do Concello, da Deputación e da Xunta para poder seguir medrando. Isto quere dicir que necesitamos instalacións para poder non entrenar nós ás 10 da noite, salir ás 12 da noite, porque ao final traballamos o día seguinte, levantámonos ás 6 da mañán, temos unha xornada, temos familia, obviamente, como todo o mundo, e queremos poder entrenar a unha hora decente, así como que os compañeiros das categorías base non teñan que compartir pista entre 4 equipos, que ao final é algo insostible. Entón, dende o clube, pois queremos que fagades, que sexades partícipes disto e que poñades un pouquiño do gran de area de cada partido político que deixedes o marxen as disputas que pode haber por outros motivos. Con todo, pois, gracias por atendernos, por facilitarnos o horario e por asentar o punto. Pois perfectamente explicado por Cris e por Pablo, e eu vos escoitaba e a veces síntese cousas moi diferentes, non? Orgullo do traballo que estades a facer, de precisamente o que sodes como clube, que sodes moito máis que un club, xa o dice o Barça, pero neste caso en Salceda tamén sodes moito máis que un clube, porque sei que tedes en conta outros valores que son fundamentais. Por iso o proxecto crece, por iso o proxecto atrae. E despois sinto que, claro, evidentemente, canto máis crecen os proxectos, maior é a exixencia que temos socialmente, non? A de creación de infraestructura, a dotación de moitos servicios, pero iso é positivo. Somos un pobo que crece, un pobo que demanda, que exixe, e eu creo que, ao final, e podo falar no nome seguro de todos os compañeros e compañeras que estamos nesta corporación, que representamos a veciñanza, o que queremos é ver medrar o noso pobo e que o noso pobo sinta que os políticos e as políticas os apoiamos en aquilo que anhelan, en ter unha vida mellor, en ter os servizos no seu pobo e poder ter unha vida máis plena na súa vila ou na súa parroquia. Antes de darlle a palabra aos diferentes compañeiros dos grupos políticos, eu facía referencia a Cris que hubo varias tentativas, e así foi. Este goberno chegou 17 de 6 do 23, vai facer agora 2 anos da miña investidura, e xusto 10 días despois chegou o primeiro gran golpe, non? A resolución negativa do PON 2030, 1.180.000, que era a primeira fase dun novo pabillón que se nos caeu. Bueno, pues a Deputación naquele momento non considerou que era un proxecto puntuable e foi denegado. O 24 do 11 do 23 solicitouselle xuntanza ao presidente da Xunta, foi concedida unha reunión co secretario xeral, con Lete, que foi informado desta necesidade e donde dixo que, bueno, que prestaría a súa axuda en todo aquilo que fose posible. O 4 de 2024 aprobouse o proxecto do polígono 2 do Peri, onde por fin puñamos a disposición terrenos para diferentes infraestructuras. Falábamos de centro de día, de Galiña Azul e de equipamentos deportivos ou infraestructuras para o oído musical, por exemplo. E xa o 20 de 6 de 2024, outra tentativa que hubo, Cris, efectivamente, foi a negativa dos fondos europeos. Naquela ocasión
eran 1.864.657, que ese sí era a infraestructura completa, na parte de atrás, pero xa non só a primeira fase, senón a infraestructura completa. Dúas tentativas que non saíron adiante, pero o que temos claro, así vos lo manifestamos na reunión que tivemos con vos e co resto de colectivos deportivos, é que imos a seguir pelexando por esa infraestructura, pero eu creo que xa a estas alturas xa pouco vale decilo sin feitos. Polo tanto, Marcos Troncoso, concelleiro de Deportes, e esta alcaldesa que vos fala naquela reunión comprometéronse a si sae que polas reunións mantidas co presidente da Deputación, Luís López, unha nova convocatoria do plan extraordinario, que este último ano decidimos facer investimento no saneamento de Entenza, decidimos e vos dixemos nesa reunión que o 2026, o que sai a finais de decembro de 2025, sería para o pabillón. O plan extra está dotado de 700.000 euros e o Concello ten que aportar o 20%. O 20% sería a mesma fórmula que o saneamento de Entenza, son 175.000 euros que partirían do máis provincia. En total, 875.000 euros. É certo que 875.000 euros, solo coa aportación do Concello, temos garantida unha ampliación. E vos e nós, todos os que estamos aquí, somos máis ambiciosos. Nos queremos un novo pabillón e para ello necesitamos a colaboración de todos e de todas. O voso empuxe, a vosa movilización social, que sei que estades traballando a arreo, que estades unidos, que estades involucrando a sociedade na problemática e na necesidade. E, dende logo, nos o tiñamos claro. E a moción tamén o pedides e ten que ser hoxe refrendado por esta corporación o compromiso de que o plan extra sexa traído a esta sesión plenaria para investir no novo pabillón. Eu agardo que o resto de administracións, teño que decilo, neste caso quen falta é a Xunta, posto que o plan extraordinario parte directamente da Deputación, se ven, son fondos que xestionan os concellos, pero o plan extraordinario parte da Deputación. Faltaría a involucración da Xunta, nos temos diferentes reunións solicitadas e agardo que os compañeiros e compañeiras de corporación fagan o que ti pides, Pablo, e o que todos queremos que sexa a unión para conseguir algo que é necesario, un novo pabillón. Palabras? Santi? Non, xa empecé eu. Xa empecé eu, defendira eu, sí. Ben, en primeiro lugar, agradecervos, pois, que estedes hoxe aquí, non? Poñendo en ría da mesa, unha vez máis, o que tantos anos con xustiza tendría que ser unha realidade que non é. Ben, quería, antes de empezar, señora alcaldesa, dúas cuestións importantes que quería aclarar, non? Primeiro, a moción, non, a parte dos grupos, dos clubs, non parte do Movemento Salceda. Vostedes a presentaron, nin tan siquiera tuveran a ben incorporar, por lo menos este grupo, do por feito que os demais estarían de acordo en que esta moción fose presentada unánimemente por todos os grupos desta corporación e non só a iniciativa de vostedes, unha vez máis demarcándose indo por libre, como suele ser habitual. Despois vostedes son os que presumen alardean de consenso, acordos, bla, bla, bla. Pero, sin embargo, na orden do día ven claramente que é unha moción de Movemento Salceda. E incluso modificaron a súa moción na parte resolutiva, na inicial, poñendo o nombre do Movemento Salceda, ainda que xa sabemos o que van a decir, que claro, que un grupo ten que acoller a moción, que acollámoslo unánimemente, sexan vostedes respetuosos cos clubs e non pretendan, unha vez máis, politizar algo que non é. Esa é a demostración dun goberno minoritario que non respeta a maioría deste pleno. Así de claro e de contundente. En segundo lugar, señora alcaldesa, llevo a pedir, xa que o tema é tan importante para o noso concello e para os clubs, pais, nais, dos que temos ali fillas e fillos, pois que teña ben permitirnos entrevir o tempo que consideremos, lógicamente, sin estar aquí media hora falando. E por terceira cuestión, é importante tamén que nos aclare de que proxecto estamos a falar, porque nos chegou aos nosos oídos de que, se ao final non se consiguen por outras administracións fondos, que vostedes estarían dispostos a facer aquela pista detrás do pabellón actual, para que nos entendamos dos tempos da excompañera de corporación, concelleira de Deportes, Carla Pérez, é dicir, unha pista encima do asfalto tal como está, e simplemente ampliar o pabellón na súa parte de cuberta para cubrir esa pista,
ou se estamos a falar do proxecto que se aprobou en este pleno en abril do ano 23, un mes antes das eleccións. É importante que aclare do que estamos a falar. Eu aclaro yo enseguida. Primeiro, de verdade que non pretendo polemizar para nada e non o Grupo Movemento Social non buscaba ningún tipo de protagonismo. Como ben dixeches, nadie pode presentar mocións a excepción dos grupos políticos e alguén o ten que recoller. O compañeiro Alex colgou a moción no grupo de portavocías, ninguén se pronunciou e nos truxémola como grupo. Si queremos recollela entre todos, nós non temos ningún problema e ningún afán de protagonismo. Había que recollelo, dixose na comisión, ademais, que íbamos a recollernos. Antes dos plenos se convoca unha comisión informativa onde se debaten os puntos que se van a traer a pleno. Ese mesmo día, a última hora, foi cando entrou a vosa moción. E ali, nesa comisión, se dixo que o Movemento Social recollería para o debate conxunto, sin ningún afán de protagonismo, con afán de que se quixeran sumarse podían haberse pronunciado. En todo caso, por moito que o papel diga que é unha moción de Movemento Social, a moción é vosa e recollena a totalidade dos grupos políticos. Dito isto, e para que quede claro o que plantexaba o portavoz do Partido Popular, o proxecto é o de agosto de 2022. Ese proxecto, ademais, foi un reformulo do elaborado, precisamente, por Carla, alá polo 2017, creo recordar. O importe naquel momento eran 596.844 euros, os que a actualización en 2025 son 200.000 euros máis, fan un total de 796.844. Ese é o proxecto de ampliación. Hai un proxecto tamén de pabillón na súa totalidade de aproximadamente 1.900 euros. 1.900.000 euros. E se presentara tamén a primeira fase nunha das convocatorias que rondaba en torno ao 1.100.000. Si por proxectos non é, o que nos fai falta é financiación. Sí? Non sei se aclarei todo o que me preguntaba. No, dígame, se algo non aclarei, eu aclaro. Sí. Creo, bueno, porque creo, sí que me parece importante que quede claro que, bueno, a moción, sí, registramos nos como grupo, xa dixo a alcaldesa, pero a moción non se modificou ninguna coma, só se lle deu formato de moción, marcando o primeiro párrafo, pero despois o texto, tanto a exposición de motivos como os acordos, non se modificou ni unha sola coma do que os colectivos deportivos registraron no Concello. Sí que me parece importante recalcar iso. Adiante, Santi. Sí, é importante que quede claro, xusto. O que non pode ser que quede recollido en unha acta pública algo que non é certo. É importante iso, sobre todo na parte resolutiva. Nos conocemos todos e sabemos do que estamos a falar. Vale, falarán os compañeros despois, imagino. Dito isto, se mal non entendín, para que quede claro, os aquí presentes, a señora alcaldesa falou de varios proxectos, pero en resumo, o importante e o grueso é o proxecto completo do pabellón, tanto da parte, digamos, inferior, onde iban as salas polivalentes, vestuario, etc., como a parte superior, onde iba aquela pista, co pabellón completo. É así? O que se aprobou en pleno, é dicir, a suma total. Ese é o proxecto no que se quere traballar e pelear, sea unha fase en dúas ou nunha fase única e total. Non, hai proxectos diferentes, eu creo que fun bastante clara. Hai un proxecto de ampliación, hai un proxecto de primeira fase e un proxecto de pabillón novo. Pero que a ampliación do pabillón é a mesma que as outras dúas sumadas. Bueno, vale, non é o mesmo proxecto, pero dá igual. Pero o fin é o mismo, é dicir, estamos falando do mesmo espacio, do mesmo todo. Pero non é o mesmo proxecto. Pero o fin é o mismo. Vale, sí ou non? efectivamente, sí. Vale, e o espacio é o mismo. Digamos. Perfecto, é importante. O fin é o mismo, é dicir, a ampliación, fase 1, fase 2 ou fase completa ou diferentes proxectos, o fin é o mismo, que é facer esa parte da baixo, que foi a fase inicial coas salas polivalentes, cos vestuarios, logo iso está comunicado ca parte de arriba, pista na parte de arriba a nivel actual, pista atravesada, non longitudinal como está actual, casi sin gradas, e logo o pabellón coberto. Sí?
Estamos de acordo? Non, non estamos de acordo. Pois entón é importante que aclares. Vamos a ver, hai un proxecto de ampliación, pero ademais os colectivos saben, porque no seu momento se explicou, ese proxecto de ampliación permitía unha pista, Marcos, corríxeme se me equivoco, unha pista, pero non cumplía a medidas reglamentarias para que poderan xogar todos os clubes, exactamente. Sí que nos aliviaba en canto a carga de adestramentos. Eu creo que isto se lle explicou con claridade. Ese era o proxecto de ampliación. Hai un proxecto diferente que o do novo pabellón, que no seu momento se dividiu en dúas fases, porque a veces tes que axustar os proxectos a cuantía dos fondos que salen en cada unha das líneas de financiación, ben sexan fondos europeos, ben sexan fondos de cooperación de reparto, ben sexan subvencións, tes que ir adaptando o proxecto que tes a cuantía que tes e vanse reformulando. Pero eu non lle vexo ningún problema. Vale. Estou preguntando para que quede ben claro do que estamos a falar. Pode apagar o micrófono se o considera. Ben, aclarado isto, por lo tanto estamos falando do mismo espacio, me refiero a esta línea de edificación contemplada nas normas subsidiarias do noso planeamento do ano 97, pois un pouco poñernos en antecedentes, non? A todo o que non diga no día de hoxe, polo que se me pode escapar, pois me remito ao pleno de abril do ano 23, donde tamén se falou e aprobouse, como ben sabedes, eses proxectos do pabellón, e que ali tamén dixemos claramente o que pensábamos ao respecto. A necesidade do novo pabellón, todo reconocido, dende polo menos dende fai 12 anos, non é a cousa que surgiu agora fai medio ano, ni un ano, ni 2 anos, non? Dende entón, o goberno local, tanto do movimento social de minoría como en coalición co PSOE, pois non deu resposta pois a esa cuestión. No ano 23, no último mes do mandato, apareceron cun proxecto incompleto tal e como manifestamos e manifestei naquel pleno. E trouxeron porque salira unha liña de axuda da Diputación e outra do Consello Superior de Deportes, como ben recordades os que estuvestes un pouco involucrados neste asunto. Porque se non chegan a salir esas dúas líneas de subvencións, estou seguro que no ano 23 non habría ningún proxecto ao respecto do pabellón. A Diputación non foi concedida, como se dixo hoxe aquí tamén, e a do Consello Superior de Deporte imposible que non la concederan porque faltaron a verdade. A propia alcaldesa recoñeceu nun pleno en este mandato que xa sabían que non iban a darlla porque esa concurrencia de subvención non era para pabellóns. Poden vostedes ver a documentación para que sexan vostedes quen se dean de conta de que nos enganaron a vostedes e a nós. Nos vimos non vimos nin por parte do goberno local nin por ningún club, lóxicamente, dicir nada ao respecto da perda desas dúas subvencións e, polo tanto, estes dos últimos anos todo o mundo nos incluímos calados. Dende entón, xa van 2 anos e faltan e ata fai 2 meses nada, como dixen, dixemos ou se dixo ao respecto do pabellón. E digo 2 meses porque en novembro pasado propuxemos, a través do plan extra, incluir o tema do pabellón. Dende logo, eu, se fose gobernante, sabendo da necesidade dun pabellón para o meu povo, pois houbera feito e traballado, como dixen, xa no ano 23, modificacións urbanísticas para poder dotar dun pabellón en mayúsculas no noso concello. Pero dentro do ano 23, xa non digo para atrás, que tampouco, pero dentro do ano 23, absolutamente nada urbanísticamente falando por parte do goberno de momento Salceda. Nada de plan xeral, nada de modificacións urbanísticas, etc. Por lo tanto, estamos na mesma situación dende fai moito tempo. Levan 18 anos no goberno, é importante non esquecelo. 18 anos tende a maioría absoluta neste pleno, señores de momento Salceda. Por eso, como teñen a maioría absoluta neste pleno dende fai 18 anos, o Partido Popular non goberna, verdade? Entonces, vostedes, que a maioría absoluta, puderon haber feito todas as modificacións ao respecto para poder dotar ao noso concello de suelo urbanístico para facer un pabellón en mayúsculas. Aí, na lei do solo de Galicia do ano 2016, aí, as súas modificacións posteriores, é onde vamos a ter unha nova oportunidade para facer un grande e en serio pabellón. E vai ser gracias ás modificacións do goberno da Xunta respecto da lei do solo de Galicia que nos vai permitir na nosa planeamento urbanístico facer iso que acabo de decir e logo me referei a elo. E tamén pola preocupación que nos produxo que non fose o pabellón a súa ocupación, señora alcaldesa, e a prioridade dende fai moito tempo.
e teño que recoñecer que gracias a que vostede non levou e non solicitou a través do plan extra o pabellón como nós lle propuxemos é onde demos coa tecla que logo vou a decir. Naquel pleno de abril do ano 23 votamos a favor, pero sinceramente como recolle na ata con pena, porque de levarse a cabo ese proxecto quedaríamos coxos por varias décadas. Pero, como suele ser decir, non hai mal que por ben non veña. Vemos que vostedes seguen ca mesma aposta, sin importarlles nada que sexa unha mala solución, como dixemos no ano 23, porque non é unha solución definitiva e necesaria e, sobre todo, a longo plazo para nosos clubs, para nosos deportistas. E dixen antes, 2 meses, efectivamente, logo que nos propuxemos, como dixen, solicitar ese investimento a través do plan extra da Diputación. Tiveron, polo que se sabe, dicen aquí, unha xuntanza cos clubs fai uns meses. Non seremos nós os que digamos o que deben ou non facer os clubs ou como deben proceder. Hasta aí echarían as bromas. Outra cousa é que teñamos a nosa opinión respecto de algunhas cuestións. Do goberno xa non digo nada, porque nada nos sorprende. Todo lle vale, aínda que non axude nin aporte a resolver nada. Como se o problema do pabellón non fosen con eles, e creo que aquí todos nos entendemos o que me refiro. Poñémonos do lado, detrás da pancarta, non vai a ser que nos acusen a nós de non ter o pabellón. E eu supoño que 18 anos de goberno algo de culpa tendrán, digo eu. A realidade deste pleno, señores aquí presentes e señores veciños, é a que é un goberno de 4 concelleiros. É unha oposición de 9, aínda que 3 compañeiros estén, pois, en moitas ocasións, igual que nós, en cousas importantes, de acordo co goberno. Con solo 4 votos, pois, sencillamente, non aprobamos nin encender a luz. Este grupo leva anos en campañas electorales pone en riba da mesa o compromiso do noso goberno, se fósemos, as infraestructuras deportivas, concretamente a necesidade dun novo pabellón. Creo que está claramente e públicamente en documentos, en publicacións, en programas electorales, etcétera, etcétera, respecto das infraestructuras deportivas, non só do pabellón, senón de moitas outras. Non é o mesmo ser goberno que non selo. Iso é importante telo claro, aínda que para moitos, en certos asuntos, queran meternos no mesmo saco. Non, señores, non é o mesmo. Non é o mesmo. Aquí levamos 18 anos de gobernos que non foron, nin son, do Partido Popular. E vou non esquecelo. Outra cousa, lóxicamente, é que estemos de acordo, apoyemos, fagamos todo o posible para arrimar o ombro en conseguir o que nos preocupa a todos, que é máis e mellores infraestructuras para o Concello. No tocante á moción, bueno... Leva 9 minutos e medio, perdón, non me interrumpa. Sabe que o tempo son 5 minutos. Sí, pero lle dixen ao principio todo que lle pedía... Por favor, non me interrumpa. Sabe que o tempo son 5 minutos. Se adiantei o punto foi para que puderan salir ás 10 e quedan o resto de compañeiros por falar. Sí, pero eu creo que é un tema importante que debe quedar claro, pois se pedín que me deixaran intervir e logo non hai problema que non teño por que intervir na segunda quenda. Bueno, pois hai cousas desta cousa que, lóxicamente, os clubs sin mala intención e, lóxicamente, con toda a súa fe, boa fe, para que todos vayamos unidos, pois non teñen por que saber, nin teñen por que, de alguma maneira, ver outras posibilidades que podamos saber pois, os demais grupos ou demais persoas, non? É dicir, efectivamente, o plan extra, a día de hoxe, no ano 26, non está convocado. Hai moitas posibilidades, lóxicamente, de que vaya a salir, efectivamente, pero a día de hoxe non está publicado. Despois non sabemos a cantidad económica, pode ser a mesma, máis, menos, non o sabemos. Despois, o plan máis provincia, o goberno e o pleno pode decidir que cantidad de aportar. 175.000, 300.000, 400.000, 250.000. Non é 175.000 porque o diga a señora alcaldesa. Para nós é máis importante invertilo nun pabellón municipal que, por exemplo, humanizar a día unha rúa ou outra cuestión. Entón, o mellor igual 175.000 non chega, por poñer un exemplo. No punto 2 estamos de acordo, no punto 3 de acordo, pero digo, e o Concello canto vai aportar? A través só do plan máis provincia? Moi ben, non temos fondos propios, perfecto. E o Consello Superior de Deportes, o Estado non pode colaborar, non podemos facer un convenio a 4 bandas de administración, Concello, Xunta, Diputación e Estado. E o punto 4, de acordo, pero como quedou clarísimo aquí, por parte do Goberno, estamos a falar dos proxectos existentes a día de hoxe, é dicir, dun anexo a un pabellón continuo, etcétera, etcétera, pois nós, sinceramente, a día de hoxe, sabendo o que sabemos, o que vou a dicir agora mesmo, non estamos de acordo. Por que non traballar un gran acordo entre todos en un edificio multiusos, polivalente,
un gran pabellón independente do actual ou un complexo deportivo a 20 anos para executar en varias fases, un edificio multidisciplinar donde podamos acoller actuación non só deportiva, senón tamén actos cívicos, pois actos de colectivos, eventos musicais, actuación da nosa banda cultural. E os terreos os temos, e os temos. E non son os mesmos do ano 23, poden ser os mesmos ou os seguintes. Queremos ir ata o final das pistas para logo seguir desenrolando todo ese ámbito urbanísticamente falando a través da modificación puntual, dun plan xeral, ou vamos a ser e ver a corto plazo e conformarnos solo con esa reforma da que estamos a falar. Pois nós, con todos os respetos, non estamos de acordo, porque debemos sentarnos todos os que formamos esta corporación, que representamos a todos os veciños, que temos entre todos a maioría, non só o goberno que ten 4 votos, debemos sentarnos con vos, cos clubs, cos pais e nais e con todos aqueles para poñer en riba da mesa propostas, debater e acordar que é o que queremos facer. Que é o que queremos facer. Sabían vostedes, señores desta corporación, señores dos membros do club, que a través da modificación da Lei do Solo de Galicia efectuada o 28 de decembro do ano 23, entrada en vigor o 1 de xaneiro do ano 24, con noso planeamento urbanístico podemos ocupar todo o terreno das pistas actuais detrás do pabellón para facer aí edificacións deportivas que queiramos, sin ter que facer ninguna modificación puntual urbanísticamente falando. O sabían vostedes? Nós tampouco sabíamos. Por iso dixen antes que non hai mal que por ben non veña. E a raíz de que o goberno actual non atendera a petición de meter no plan esta Diputación esa proposta, foi na que nos preocupamos para informarnos do procedimento do tempo que podría logar unha modificación urbanística ao respecto. E aí foi onde nos enteramos de que actualmente, a día de hoxe, podemos facer un proxecto dun gran pabellón do que acordemos, longitudinalmente falando, que cumpla as medidas con graderío, etc., nas pistas actuales deportivas, pegado ao pabellón, con soterramento, o que queiramos. Podemos ocupar ese terreno para dotalo de infraestructuras deportivas, tal e como dice pois, no seu artigo 35 e artigo 36 da Lei do Solo de Galicia do 2 de 2016 do 10 de febreiro. Na letra P, construcción e instalación para equipamentos de estaciones públicas ou privados. Vaya rematando. Sí. Ahora mismo, señora Cresa. En el punto 4, los usos contemplados, y esto es importante, contemplados en las letras O y P del artículo anterior requerirán la aprobación de un plan especial de infraestructuras y dotaciones. Eso era lo que existía hasta ese momento. Dende esa modificación que entrou, insisto, o 1 de xaneiro do ano 24, dice, salvo que el planeamiento urbanístico general ya califique un ámbito como equipamiento o que la actuación pudiera encuadrarse. Es decir, como nuestro planeamiento xa contempla toda esa zona detrás onde están as pistas como equipamento deportivo, podemos facer un proxecto e construir aí en riba pois, o que acordemos entre todos. Por lo tanto, remato pedíndolles que recapacitemos, está ben que votemos esta moción, pero eu creo que merece a pena sentarse todos, poñer o 100 km a cero, facer un proxecto que acordemos e que dé verdadeiramente solución e logo plexemos para conseguir os fondos necesarios no tempo que consigamos conseguirlos. Moi ben, antes de darle a palabra ao Partido Socialista, antes e agora era posible ese novo pabillón nese espazo porque as normas subsidiarias o permitían e agora, efectivamente, o cambio da... Eu non interrumpo a ninguén cando fala. Mostren un pouquiño de respeto e de educación. Antes se podía e se sigue podendo. Dito isto, bueno, eu creo que empezar un proxecto de cero e non aproveitar o traballo que está feito, o único que supería sería perder máis tempo, cousa que este goberno, dende logo, non está disposto a facer. De feito, estamos estudando outras vías de financiación e hai un proxecto xa base de 1.900.000 euros sobre o que se está traballando. Partido Socialista? Gracias, boas tardes, noites a todos, a todas. Un placer ter tanta xente hoxe no público. Por suposto, o Grupo Socialista, que na anterior legislatura tivo a Consellería de Deportes, si ben é certo
que foi infructuoso, como ben se dixo, un intento de financiar un pabellón a través da Deputación e a través do Concello Superior de Deportes, labor feita naquel momento polo concelleiro Rubén González e a alcaldesa Verónica Tourón. Bueno, foi infructuoso. Evidentemente, seguimos considerando a necesidade de ampliar as instalacións deportivas no Concello de Salceda. O que si vemos é que, bueno, na anterior legislatura, que entendo que xa non se está reunindo, existía o que se chamaba o Consello Municipal dos Deportes, que era un organismo creado coa idea de debatir ideas e concretar accións. É dicir, porque aquí vexo que tampouco, un pouco seguindo o escoitado, que se solicita un pabellón, pero tampouco temos exactamente claro que pabellón se quere construir. É dicir, entonces, estamos de acordo na necesidade de mellorar as instalacións deportivas, mas entendemos que é necesario debatir exactamente que tipo de instalación queremos. Grupo mixto? Ben, primeiro, clarexar unha cousa, e é que no grupo de portavoces non se convidou a ninguén a suscribir esta moción. Se nos informou de que o grupo de goberno asumía como tal grupo esta moción, pero non se convidou a ninguén a asumila. Como... Sí, antes de que entremos a debate, Tano. Desculpa, antes de que entremos a debate. As comisións informativas sirven para debatir e para aportar. Na comisión informativa se dixo que a Movemento Salceda asumía e traía a moción dos clubes. A alcaldesa dixo... Non se convidou, ou polo menos eu non os coitei, non sei o resto das persoas que estábamos ali. A alcaldesa dixo que os clubes deportivos iban a presentar unha moción. Foi así ou non? Sí, e que traía Movemento Salceda ao pleno. Non. Bueno. Alex dixo, en fin, recollémolanos como grupo político. Hubo algún ofrecemento? Non houve ofrecemento ningún. Bueno, da igual, hai actas das comisións, en todo caso. Adiante. Vamos a ver. A nos gustaríanos saber, primeiro, nos queríamos destacar a louvanza da xente que traballa nisto, nos clubes e nas escolas deportivas, sobre todo a parte do interés que teñen e do labor que desenvolven, e é que realizan as actividades que, por sorte, non ten nada que ver co que chaman deporte rei, que é o fútbol, non? Eu creo que ten máis valor precisamente por iso. Se nos pon unha moción diante que se nos di que o grupo de goberno se comprometeu coas persoas a destinar o plan provincia e o especial, o extraordinario do 2026, o plan extraordinario de Deputación, supoñendo que viñera e supoñendo que fora estes importes a esta situación, a corregir esta situación. A mí gustaríame saber si ese ofrecemento do grupo de goberno que pretende cubrir simplemente con estes cartos se non houvese outro, porque a mí non me quedou claro. A mí, de momento, non me quedou claro. Repito, é o proxecto de agosto de 2022, que foi o primeiro que se reformulou elaborado por Movemento Social para a campaña do 2019 por importe de 596.000, que unha vez reformulado no 2025, obtuvo un importe de 796.844 euros, 800.000 euros. Ben, quere dicir que o grupo de goberno, con esa proposta, renuncia o proxecto do pabellón valorado en 1.900.000 e pico euros. Non para nada. Esta é a aportación do Concello e agora buscamos maior financiación e cooperación e convenios de colaboración con Xunta e Deputación para alcanzar o obxectivo dun novo pabellón. Ben, nós creo que os clubes que presentan esta moción merecen todo o apoio desta corporación. A min preocúpame escoitar no señor Davila de que se eles foran goberno isto estaría solucionado. Preocúpame escoitar iso porque sabemos desde determinadas administracións como se usan os cartos moitas veces, non? A Xunta de Galicia ten o mal vicio de primar os gobernos do Partido Popular, xa é vello, non?
E preocúpame que a xente saia coa idea de que se aquí estivera o Partido Popular isto estaría solucionado, porque iso realmente é decirle á cidadanía de que ou nos sometemos na nosa decisión cando votamos a ou senón é que aquí hai cousas que non van para diante. E iso é perigoso, aunque aínda que é unha realidade, pero é perigoso que a xente pense iso porque ao final non sei que tipo de sociedade estamos axudando a construir. Dito isto, eu non sei se é posible algunha reunión de todos os grupos para enfocar este tema máis aló desta moción. Non sei se é posible, a nos gustaríanos. A nos gustaríanos. Por parte do goberno non hai ningún problema e entendo que por parte dos clubes tampouco. Coa presencia de persoas que tiraron desta moción para diante, porque son, creo que as máis preocupadas. Digo porque a veces o mellor o que hai é que chamar a determinadas administracións, porque aquí o problema deste Concello non é un problema, falouse ao principio, de diverxencia política entre os diferentes grupos, que temos diferentes opinións e moitas cousas. Neste caso, eu penso que non. Aquí o problema é que estamos nun Concello que está moi endevedado, que os ingresos que ten son cativos e que para determinadas cousas depende de administracións superiores que, lamentablemente, moitas veces os cartos usanse como se usan. Iso é importante que os saibamos todos. É importante. Mágoa, cando se fala de cartos que faltan, pois dos 91 millóns e pico que se sabe agora polo Consello de Contas que a Xunta de Galicia non repartiu nos concellos no ano 23. Mirade que fácil era solucionar determinadas carencias en determinados lugares que se sabe que é imposible desde a administración local que se afronten situacións destas porque non hai economía nun concello como este, non hai. Nos entendemos perfectamente e apoiamos todo o que sexa necesario para sair deste bucle de que hai unha necesidade, non hai cartos e seguimos así ano tras ano, pero gustaríanos, en todo caso, de ver a posibilidade de unha reunión de todos os grupos, persoas dos clubes que estiveran, por suposto, presentes, son as primeiras interesadas, e ver de redactar un documento para dirixir ás administracións. E, bueno, igual se fai falta, ás veces a xente, cando necesita servicios e non os ten, pois a veces non lle queda máis remedio que coller o autobús e irse a plantar en algunha porta. Sinceramente, hai que recoñecelo que a veces é así, porque cando un chora, cando un berra, cando un se laia e ninguén lle fai caso, pois resulta que, ao mellor, hai que facerse escoitar alá onde están os responsables de determinadas situacións. Eu, se o grupo de goberno, se a señora alcaldesa lle parece ben a proposta de ter unha reunión, a min gustaríame que se concretase, se pode ser incluso hoxe. Hombre, hoxe non podemos concretala, pero eu creo que a palabra da alcaldesa dada en sesión plenaria de que che vai garantizar, como xa dixen fai un intre, esa reunión cos clubes, eu non suelo mentir tan e non o vou facer en sesión plenaria nunca. Polo tanto, non vou por aquí a data porque teremos que acordala entre os diferentes clubes, pero tedes o meu compromiso de que esa xuntanza se vai realizar. Non creo que sexa preciso dar hoxe aquí unha data. Algúnha cuestión máis? Moi ben. Nada, solo un par de apuntamentos. Non, pero tócame a min. Non vou pechar, tócame a min. Tócame a min que defendeu a moción. E solamente vou facer un par de apuntamentos. O Goberno ten claro, se o Movemento Social ten claro cal é o seu obxectivo. O seu obxectivo nesta legislatura vai ser conseguir un pabillón. Se non chegamos a conseguir o tan ansiado novo pabillón, pois propuxémolo na xuntanza, esa solución intermedia que ampliación e que polo menos poidades seguir crecendo estruturalmente nos vosos clubes. Temos o compromiso do presidente da Deputación, Luis López, nunha reunión celebrada hai 6 meses de que o plan extra vai sair. Polo tanto,
Eu non sei se van a ser máis de 700.000 euros, o que teño claro que ese o importe que lles corresponde ao noso Concello por habitantes e por diferentes parámetros. Polo tanto, eses 700.000 euros máis a aportación mínima que lle corresponde ao Concello son 175.000 e eu xa vos anunciei no seu momento o compromiso de que eses 875.000 iban destinados ao pabillón, ben sexa ampliación, ben sexa a parte que aporte o Concello para o novo pabillón. E eu penso que, Tano, para defender a alguén non é preciso atacar a ninguén, nin ao fútbol, nin a ningún outro colectivo. Nos vamos a defender os intereses deportivos sempre, de uns e de outros. Partido Popular? Gracias, señora Alcaldesa. Ben, estou totalmente de acordo co señor Salustiano porque eu dixen na miña intervención. Eu dixen, señores, debemos sentarnos todos, non son uns poucos, e debemos facelo para pensar, propor, debater e acordar que é o que queremos facer. Despois de poñer enriba da mesa esa posibilidade de realmente facer un pabellón mayúsculas. Se os clubs saben mellor que nadie o proxecto, se están de acordo con ese proxecto, non estamos de acordo con ese proxecto. Que o vamos a apoiar se se trae a pleno e non queda outro remedio, vamos a apoiarlo, pero nós non queremos ese proxecto, porque hoxe en día ese proxecto se pode facer diferente, non no ano 23 cando se dixo o pleno, porque, señora Alcaldesa, non é certo o que dixo vostede dixo. No ano 23 e no ano 24 o planeamento de Salceda non deixaba de edificar nas pistas de atrás, salvo que se fixera unha modificación puntual das normas subsidiarias para tal efecto. E ustedes nunca fixeron iso e, por tanto, nunca se pudo construir ali, e por iso ustedes o proxecto trouxeron hasta a línea de edificación que marca as normas subsidiarias. Pero a modificación da Lei de Galicia, entrada en vigor o 1 de xaneiro do ano 24, é dicir, 1 ano e 4 meses, nos permite facer outro pabellón en ese lugar. E non o digo eu, o dice a lei. Entón, se nos estamos obcecados, ustedes, en seguir con ese proxecto do ano 23, alá ustedes. Alá ustedes. Non nos vamos poñer ningún impedimento. Que quede claro, nós non vamos poñer ningún impedimento se os señores do goberno de 4 concelleros se empeciñan en seguir con ese proxecto e ustedes o respaldan. Nós non vamos poñer ningún impedimento. Ahora, nós, se fósemos goberno, coa lei actual, coas posibilidades actuales, faríamos outra cousa moi diferente. Entón, pensemos ben as cousas. Se queremos hipotecarnos para 20 anos con a cousa que solucionaría, efectivamente, moito máis, ou sea, solucionaría moito do que temos, pero que non é a solución definitiva, podendo facer unha cousa como nos merecemos. Pero se a cousa que merecemos queremos facela todos, Santi, o que necesitamos é a financiación e a aportación de todos. Faga un proxecto e acordemos o proxecto. En todo caso, perdone, termino xa, señora Alcaldesa, termino xa. Un segundo, dinlle a palabra e dixo que non iba a utilizar a segunda quenda, non sei se o lembra. Despois de 15 minutos leva consumido xa... Creo que é necesario, despois de escutar é necesario. Non, creo que é necesario non. Dixo que non a iba a utilizar, permitinlle falar, e agora toca aos compañeros, Partido Socialista. Señora, me permite terminar, porque claro, as verdades e contundentes ao mellor non molestan, pero que é así. Entonces, eu queremos marchar coa conciencia tranquila e, por suposto, que nos vamos a reunir cos clubs, para que queden as cosas claras, e non o fixemos antes precisamente para esperar este pleno, porque sabíamos que ia vir este pleno e sabíamos o que ia a pasar, porque por desgracia xa coñecemos o goberno actual. E señor Salustiano, permítame que lle aclare, non malinterprete o que eu dixen. Se non fósemos goberno, claro que habría o pabellón feito. Sabe por qué? Porque o proxecto non o faríamos no ano 23 como vostedes, senón o faríamos moitísimo antes, e porque non hubiéramos dedicado urbanísticamente esa zona, e porque non hubiéramos dedicado os fondos do plan E, do plan da Diputación, etcétera, etcétera, a eso e non a outras cousas antes do pabellón. Así de claro, non é cuestión de que veñan ou non veñan, é cuestión de decidir políticamente o que se quere. E nós teníamos claro que o pabellón dende moitísimo antes, aí están os nosos programas electorales dende o ano 2011, vai no noso programa electoral. E ese é o noso compromiso, é claro que estaría feito o pabellón. Pero non porque non veñan cartos de arriba, senón porque hai que fazer o proxecto. E o proxecto é do ano 23. Do ano 23, non do ano 18, nin 16, nin 17. E a Diputación, por certo, do BNG non apoiou o investimento para o pabellón. Estaban vostedes na Diputación BNG. Está incumplindo sistemáticamente o regulamento. Hai un regulamento a disposición das reunións que consideren oportunas para tratar este asunto. Creo que é importante o que hoxe aquí dixemos. Creo que é importante que debemos recapacitar todos. Gracias. Santi, o pleno non o dirixes ti, dirixo eu.
E cando eu che dou a palabra non te interrumpo, e cando a teño eu non deberías interrumpirme. Ademais, non debes incumplir sistemáticamente o regulamento que está otorgado de maneira democrática 5 minutos a cada compañeiro. Deberías ser máis respetuoso. Xurxo. Xurxo. Madre mía. Bueno, simplemente vou incidir, xa falou o compañeiro Santi, o compañeiro Tano, de reunirse, nos incidimos en que había un organismo que era o Consello Municipal de Deportes, no que deberían estar representados todos os clubes, todos os colectivos afectados, deberíamos estar os partidos políticos e a partir de aí chegar a un consenso sobre que tipo de pabillón, de proxecto queremos facer. Dicir tamén que o proxecto que se presentou no 2023 por parte dos meus compañeiros de partido non tiña nada que ver polo que sei cos anteriores, non era reformulación de proxecto ningún, proxecto que foi denegado tanto na Deputación como polo Consello Superior de Deportes, pero foi... Sabes en que consiste ese proxecto, Xurxo, o do 23? Por riba, arquitecto non son. Vale. Mais? E nada máis, simplemente incidir na necesidade de chegar a un consenso de exactamente o que se quere facer. Grupo mixto? Bueno, só clarexar unha cousa, en abril do 23 o BNG non estaba aquí, Pois ben, a ver se somos capaces de chegar antes das 10. Vou a proporvos o pleno, a esta corporación, os acordos da moción. Que o Concello ratifique o compromiso de destinar o Plan Extraordinario 2026 e o máis provincia a construción dun novo pabillón, que a Corporación Municipal se una, involucre, apoie e traballe para conseguir un novo pabillón para Salceda, que a Corporación Municipal en conxunto inste a Xunta de Galicia e a Deputación de Pontevedra a lograr a financiación necesaria para a construción dun novo pabillón polideportivo en Salceda de Caselas e que o Concello poña a disposición os terreos, proxecto e trámites necesarios para a construción dun novo pabillón polideportivo en Salceda de Caselas. Votos a favor? Votos a favor de Movimento Salceda, PSOE e BNG. Abstención? Que abstención do Partido Popular. Sae adiante esta moción. Moitísimas gracias. Podedes seguir acompañándonos ou podedes ir a disfrutar do entreno, como prefirades. Moitas gracias por estar hoxe aquí e por defender os intereses de Salceda. Seguimos adiante, onde o deixamos. Punto 3, expediente 491/2024, declaración de especial interese e utilidade municipal das obras de apertura de gavia para a instalación de arquetas e sustitución de 150 metros de mangueira na rede de abastecemento de auga nos barrios de Paxariña, Feira, en Santa María, Salceda de Caselas. Alex, concelleiro de Facenda. Sí, boas noites a todos e a todas, a persoas que nos siguen no salón de plenos e tamén as que nos siguen dende a retransmisión en directo. Bueno, xa fixemos na comisión e voulle plantexar aos grupos, supoño que non haberá ningún tipo de problema, debatir os 4 puntos seguintes xuntos, xa que se tratan todos de declaracións de especial interese e en de que despois a votación se faga por separado. Bueno, como ben dicimos, os 4 seguintes puntos son distintas declaracións de obras de especial interese ou utilidade municipal promovidas por distintos colectivos do Concello. No primeiro caso estamos falando dunha obra de cambio de tuberías que a promotora e a comunidade de usuarios da traída da feira, unha obra que conta con un orzamento de 13.800 euros e, o que traemos aquí é declararla de especial interese para poder bonificar o icio desta obra nun 95% como recolle a ordenanza municipal. A outra obra que tamén ven a esta declaración é unha obra promovida pola comunidade de usuarios do Barreiro e nesta, trátase dunha nova canalización que fan dende o depósito que teñen ata o barrio do Pomar de Suso. Ten un orzamento de 15.900 euros e a bonificación da que estamos falando sería de 484,41 euros. A seguinte obra é da traída da Parede Rubias e é un cambio de tubería
No barrio de Maceira, cun orzamento de 9.189,84 céntimos, e a bonificación neste caso sería de 308,96 euros. E a seguinte obra tamén de outra traída, neste caso do Outeiro de San Xurxo, sería a instalación de placas fotovoltaicas cun orzamento de 3.138,60 euros e que estaríamos falando dunha bonificación de 150,87. Como ben resumín, son distintas obras promovidas por distintos colectivos sociais e que o que traemos a pleno é esta declaración de especial interés, como se fixo xa noutras ocasións con comunidades de montes ou con traídas. Ao final, cando fa unha obra que beneficia o conxunto da sociedade, penso que merecen esta distinción, pero bueno, é potestade do pleno outorgarlla ou non, e como o recolle a ordenanza municipal esta bonificación do 95% do ICIO. Palabras? Partido Popular. Boas noites a todas e a todas, tanto aos veciños que nos siguen a través da canal de YouTube como os aquí presentes. Ben, estamos ante 4 puntos de bonificación do ICIO do 95%. Como en anteriores ocasións que levan vidos obras deste tipo, non só do traídos, como ben dicía o conselleiro de área de Comunidade do Monte, Asociación de Veciños, pois, lóxicamente, vamos estar a favor desta bonificación. Os 4 puntos que se traen pois, teñen en común que se refere a mellorar o abastecemento de agua en diversas traídas parroquiales do noso concello. Lembremos que o abastecemento de agua é unha competencia municipal, por lo tanto, pois, na medida en que as traídas parroquiales suplen esta carencia do concello nas parroquias, pois este grupo creo que este beneficio do ICIO do 95%, como decía antes, é máis que merecida. Ao fío un pouco cos temas, cos puntos, mellor dito, vemos que veñen 4 puntos desglosados de 4 propostas de bonificacións, cada unha independiente. Tamén nos gustaría, cando se traen a este pleno, incorporación de, sobre todo, camiños ao inventario municipal, tamén que se traen desta forma. Non sei porque estas bonificacións en concreto teñen que vir independientes e os do camiños, pois, a alcaldesa RQR trae 2, 3, 4 ou 5 camiños para incorporar ao inventario municipal nun mesmo punto. Ou é que hai algún interés en algo en concreto, senón non explicamos por que esta diferencia. Por lo demais, pois, nós vamos a apoiar esta bonificación das 4 actuacións que veñen aquí a pleno. Partido Socialista. Bueno, creo que nestes puntos non vai haber debate, xa que aportaron o seu granciño de area para estas obras que en algúns casos, como a mí mesmo, nos beneficiamos a diario. Nada, vamos a votar a favor, é un placer estar de acordo así todos de vez en cando. Grupo Mixto. Ben, nada novo, non está previsto nas nosas ordenanzas fiscais, e en todo caso dá gusto ver que efectivamente o tecido asociativo, neste caso as traídas de augas, traballan polo benestar dos veciños. Nada máis? Non hai segunda quenda? Pois pasamos a votar por separado. O primeiro dos puntos, a declaración de especial interese e utilidade pública municipal nas obras de Paxariña Ceira en Santa María. Votos a favor. Unanimidade. O punto 4, o expediente 497/2024, a declaración de especial interese ou utilidade municipal, neste caso a obra foi en Pomar de Suso, en Santa María de Saceda. Votos a favor. Unanimidade. O punto 5, expediente 502/2024, a declaración de especial interese e utilidade por cambio de tuberías nunha obra de abastecemento, neste caso en Maceira, na parroquia de Parderrubias. Votos a favor. Unanimidade. E, por último, a instalación de fotovoltaicas
neste caso na traída, nunha das traídas de San Xurxo, porque ali hai varias, neste caso a traída de augas de Outeiro. Votos a favor, unanimidade. Pasamos ao punto 7, que é o último dos asuntos económicos. Neste caso, o expediente 6400/2025, a aprobación do expediente de contratación do saneamento de Entenza, e defenderá este punto o concelleiro de Réxime Interior, Álex. Bueno, avanzamos con este seguinte punto, ¿no? Bueno, traemos a este pleno a aprobación do non sei ni como, bueno, aprobación do proxecto, da licitación, do contrato. E como a aprobación do expediente de contratación, que non me salía. Bueno, como cando hai proxectos e digamos que contratos que son de cuantías elevadas, hai que traelos a pleno, ¿no? Como ben se trouxeron xa noutras ocasións. Neste caso, superar o 10% dos recursos ordinarios do Concello, pois a competencia e, digamos, para contratar e para ser o órgano de contratación pasa ao Concello. Bueno, penso que deste proxecto xa se debatiu suficiente, a verdade é que, bueno, vanse dando pasiños de cara a que xa sexa unha realidade e bueno, prova aí desta aprobación do expediente de contratación. Non pasou por comisión, bueno, xa se falou na comisión de que xusto se iba a incluir neste pleno e bueno, e así se truxo. Por facer un pouco de antecedentes, bueno, un proxecto que se vai licitar agora, que xa se aprobou neste pleno, se plenaria na número 13 de 2024, 21 de novembro, aprobado ademais por unanimidade. Daquela xa debatíamos curiosamente tamén si pabellón sí ou pabellón non, e falábamos do plan extra. O 11 de marzo de 2025 cheganos por parte da Deputación de Pontevedra a comunicación de que nos aproban o financiamento a través do plan extraordinario Plan Extra de 700.000 euros e a partir do 26 de marzo tamén do 2025 cheganos a aprobación do Plan máis provincia da Deputación de Pontevedra, que é pues, donde aplicamos os fondos propios do Concello de Salceda. Bueno, recalcar que ao final todos sabemos, de sobra coñecido, sobre todo o máis provincia, ao final a Deputación xestiona ese diñeiro que dos concellos e que nos pertenece aos concellos, non? E curiosamente, bueno, se estamos aquí no Concello pues, debatindo e aprobando este expediente de contratación, bueno, eso quere dicir que o Concello de Salceda será o que licite estas obras, será o encargado de executar estas obras e, bueno, facerlle seguimento, non? Quero deixalo claro por si igual hai xente que continúa dicindo o contrario, non? Bueno, como podes ver no proxecto, conta con un orzamento base de licitación de 856.850,01 euros e, bueno, o resumo do que se vai a contratar, pues, bueno, son estes 12 tramos de saneamento na parroquia de Entenza de casi 4 kilómetros de longo e que contan nesta fase inicial con a previsión de 115 acometidas, 115 vivendas e outras instalacións como unha escola unitaria, como pequenas empresas que se van a poder beneficiar por fin do saneamento en Entenza. E, bueno, un pouco máis, non? Pequenas cousiñas, como vedes, a final de pequenas partidas que van destinadas a control arqueolóxico, a pintado, a reposicións de viais e tamén algo bastante importante e que creo que pode pasar desapercibido, que é importante para que unha obra quede ben feita e que dure moitos anos, que é a reposición do firme, que neste caso farase en todo o ancho das estradas nas que se instala o saneamento, e non quedarán esas tiriñas que co paso dos anos solen refundir e solen quedar mal. Pouco máis, se tedes calquera dúbida, encantado de respondela, pero bueno, penso que está o expediente clariño. Palabras, Partido Popular. Ben, certo é verdade que os gobernos deciden os plans que sacan como a que dedicalos, independentemente das transferencias que hai que facer puntualmente. Este plan pois, pudo verse destinado a outras cuestións como pintar de amarillo as carreteras, por exemplo. Sin embargo, pois, sacouse para que os concellos poidan decidir en que invertilos, independentemente que sexan os concellos que executen, contraten e liciten as obras, non? Este proxecto pagou o Consorcio de Lugo un valor de 15.000 euros, máis ou menos, e financiado a obra do saneamento de Entenza 100% pola Diputación a través
desta licitación que se vai aprobar os plegos no día de hoxe e do que estamos a falar. Ben, nos fixamos público en novembro pois a necesidade de recoller unha serie de melloras nese proxecto e o certo é verdad que no pliego de condicións de licitación dábamos por feito que vostedes o iban a recoller tal como falamos no pleno e o propuxemos, pero vemos que non ven nada ao respecto especificamente falando. É certo que aparece xenericamente que nos pliegos de condicións das melloras deste pliego pois ven a posibilidade de que as empresas se oferten a posibilidade de construir 450 metros máis dos proxectados no proxecto orixinal. Pero, como ben lle dice a señora secretaria, vostedes non especifican nada cales, donde, como, etc. Entón sería importante que o goberno nos aclarase como van valorar vostedes esas posibles melloras. Porque a señora secretaria municipal yo dice ben claro. Van ser vostedes os árbitros a libre albedrío a interpretación do que consideren oportuno, de cales meter, e cales van a puntuar máis, cales menos, donde, como, porque está moi clarísimo que a señora secretaria yo dice e dá un tirón de orellas falando políticamente, lógicamente, de que no punto oitavo, plegos de cláusulas administrativas particulares, pois dice, en relación con estes criterios de adxudicación deben facer as seguintes apreciacións. Melloras, sendo o artigo 145.7, dice entrecomillado, no caso de que se establezan as melloras como criterio de adxudicación, cousa da que estamos a falar, estas deberán estar suficientemente especificadas. Considerarase que se cumpre esta exigencia cando se fixen de maneira ponderada, con concreción, cousa que non aparece no seu pliego de condicións, os requisitos, límites, modalidades e características das mesmas, así como a súa necesidade de vinculación co obxecto de contrato. Dice a señora secretaria, consta no expediente informe técnico relativo ás mesmas, pero non determina o seu carácter complementario respecto das obras que figuran no proxecto de obra. Considérase, dice a señora secretaria municipal, que o informe técnico debería xustificar de forma clara, tal e como sinalou o Tribunal Administrativo de Contratos Públicos de Aragón, o Acordo 8/2012 do 7 de febreiro e 45/2015 do 16 de abril, a relación directa das melloras co obxecto de contrato e por que supoñen un incremento da calidade ou cantidade da prestación definida no prego, é dicir, a xustificación de quen mellora e por que a mellora. Así mesmo, dice, a mellora consiste na ampliación da rede de saneamento en 450 metros para dar servicios ás máis vivendas, efectivamente. Pero tamén dice, a este respecto, o informe 29/1998 da Xunta de Consultiva de Contratación Administrativa do Estado, en referencia, se é posible, que o contratista faga un maior volumen de obra prevista no proxecto e a tenor do exposto, as melloras non poden ir máis aló. No mesmo sentido, a Xunta Estatal, no seu informe 59/09 de 26 de febreiro do ano 2010, precisou que non se cumpren os requisitos das melloras cando se pretenden valorar a execución adicional e gratuita de obras adicionais por parte do contratista, sen que previamente sexa especificada nos pregos a forma da súa valoración, cousa que non aparece no seu pliego, a efectos de seleccionar a oferta económicamente máis ventaxosa. Máis claro, agua. Por consiguiente, dice a señora secretaria, nun caso como exposto, introducido como mellora a execución de máis obras, como é o caso, para poder cumplir con estas exigencias ás que se referiron algún dos órganos consultivos citados, subliña a señora secretaria, o proxecto ou a memoria valorada debe conter que hai unidades de obra ou partes das mesmas, concreción e precio, cousa que non aparece, son susceptibles de establecer como melloras. Concreción que debe trasladarse ao prego de cláusulas administrativas constante na fórmula. Consta no expediente, informe da autora, etc., pero non dice. Por lo tanto, remata a señora secretaria. Conclusión. 5 minutos, Santi. Termino. Conclusión. Vistas as observacións, este informe é favorable, pero condicionado a que se incorpore o informe de fiscalización previa e a justificación dos extremos indicados no apartado 8.2 do presente informe. Creo que é moi claro ao respecto. Gracias. Partido Socialista. Bueno, tivemos aquí unha confusión, pero bueno. Entendemos que
E a aprobación da contratación de obras, bueno, queremos que se faga o saneamento, simplemente. Que un paso máis, vamos. Non hai no máis. proceso. Hombre, esperemos que sea o máis eficiente posible e que se poida ampliar o máximo posible. E, sobre todo, quero deixar claro, o informe da secretaria é favorable. Grupo mixto? Ben, o debate sobre este proxecto xa se deu. En todo caso, a nos tamén nos chama a atención que a señora secretaria no informe pida a xustificación dos termos indicados no apartado 8.2 do presente informe, non? Que non están realmente claros. Non vou a repetir argumentos que se acaban de dar. Non sei se por parte do goberno se ten algunha explicación desta situación. Segunda quenda. Me empeza a preocupar que estea tan de acordo co Partido Popular, Alex. Bueno, curiosamente parece que a veces o labor do Partido Popular é atrasar, non? En vez de darlle pa diante as cousas. Se dá pa diante, al final dice que gracias a eles, pero si pode darlle pa atrás, parece que están encantados, non? Antes co pabillón, non? Intentando refacer todo, e agora, pois, bueno, fijándose en estas cousas. Bueno, como ben sabedes, as melloras non son obrigatorias, póñense para axudar e, bueno, evidentemente, para intentar mellorar, así dice a palabra, o proxecto inicial. As melloras, como ben dixo Santiago, son 450 metros máis, veñen todos especificados no informe da persoa que relatou o proxecto, todas as unidades, con mangueira, bueno, con todo. Tomen todo no informe. Debería ler o informe con calma, logo enseñamos. Deixa acabar a Santi. Vanessa, non tes a palabra. Vanessa, non tes a palabra. Non tes a palabra. Isto é un pleno, Vanessa. Logo enseñamos, Vanessa. Logo enseñamos, Sigue, Alex. Vanessa. Pero está, logo enseñamos, E máis, vades publicando por... Bueno, creo que é unha falta de respeto importante intervir cando non tes a palabra, Vanessa. Bueno, Adiante, creo que... Alex, e non respetando o compañeiro. Adiante. Vale. Acepto as túas disculpas. Adiante, Alex. É curiosa esta última frase de Vanessa de que non estou defendendo a parroquia de Entenza. Bueno, creo que decir que, por favor, Vanessa, non me interrumpa, por favor, Vanessa. Decir que, bueno, estamos aprobouse un proxecto, vamos a realizar un proxecto no que de 3.823 metros de longitude de saneamento, no que se van a incorporar unhas melloras de 450 metros de saneamento que nos dá máis de 4,2 kilómetros de saneamento en Entenza, 115 acometidas, e estamos en plan discutindo, dicindo que non estamos apoiando, vamos, que me parece surrealista, en vez de estar todos alegrándonos porque por fin damos un pasiño máis de que chegue o saneamento de Entenza, que, bueno, con sorte, si todo vai polos cauces normais, xa antes de acabar o verano estaremos executando ese saneamento, con 6 meses de execución, a comezos de 2026 va a estar rematado a obra de saneamento de Entenza. En vez de alegrarnos por iso, estamos aquí embarañando, distorsionando, bueno, a verdade que pareceme, bueno, para pensar e para recapacitar. Nada máis, simplemente iso, decir que deberíamos un pouco recapacitar en todo o que facemos aquí, non? E ao final, pues, por buscar 4 votos, non sei. En fin. Palabra ao Partido Popular. 3 minutos nesta segunda quenda. A verdade é que tergiversar, manipular, desinformar son fenómenos. Pero que ten que ver, señor Alejandro, que ten que ver o que nos decimos respecto do informe, que é a realidade do pliego de condicións, ca obra de saneamento, se non estamos de acordo, se estamos tristes, se non debíamos alegrarnos, pero vamos a ver, señor Alejandro, señores concelleiros, señores membros do goberno, pero que non está de acordo co saneamento de Entenza, se votamos unanimemente do proxecto? Bueno, perdón, señora alcaldesa. Preferías un pabillón. Pero que ten que ver que non fixamos unha proposta a que se o goberno trae outra proposta non se apoyemos, estemos de acordo? Que ten que ver eso? Pero realmente iso é estar, como vostede dixo no medio de comunicación, lamentable, indignante de vostede, que non esteamos en contra do saneamento de Entenza. Pero vamos a ver. Pero de verdade que un pode facer unha proposta, outra, ao final traise unha e se apoia e iso é estar en contra diso. Pero hasta este punto son tan ruins e manipuladores. De verdade.
E aquí estamos falando do pliego de condicións, e dice a señora secretaria que acabo de ler claramente que ustedes non van ter ningún criterio de valoración do que vayan a aportar as empresas para mellorar, que ustedes van decidir libremente albedrío que donde, como e todo, e a ustedes iso lle parece mal. O sea, claro, a ustedes lle molesta que lle fiscalicemos e que lle digamos que as cousas non se fan así. E se nos abstemos ou votamos en contra, xa vamos a estar en contra do proxecto de saneamento. Pois non. Estamos en contra de que o goberno minoritario de momento Salceda intente, a través da licitación, decidir eles o que, donde, como, as melloras dese proxecto. Que é moi diferente a estar en contra do proxecto de saneamento de Entienza, cousa que non estamos, todo o contrario. Pero que vergoñento, hombre. Sean un pouco máis serios. Sean un pouco máis serios e debatamos sobre a realidade e os argumentos. Non sobre ficción, política ficción, do que é o que vostedes, sempre manipulando, como a señora Cadés, que estamos, o PP está en contra do saneamento de Entienza porque quería o pabellón. Como? Se por propoñer o pabellón estamos en contra do saneamento. E se ustedes propoñeran o pabellón e o noso saneamento, ustedes dirían que non estaríamos en contra do pabellón. Pero que triste, lamentable. Por lo tanto, o informe da señora secretaria o dice ben claro, favorable, condicionado. Se ustedes non incorporan a esta licitación o que lle dice a señora secretaria, non é favorable. Vale? O dice ben claro. Non é favorable. Eu volvo a ler e remato, señora Cadesa. Non murmureen, é a realidade. Dice: vistas as observacións e consideracións anteriormente expostas, infórmase favorablemente a aprobación do prego de cláusulas administrativas particulares, condicionado a que se incorpore. E sabemos interpretar ou hai que repetirlo outra vez? Pois a que se incorpore o pliego que vamos a aprobar con carácter previo a súa aprobación. É que antes de que aprobalo, ustedes teñen que incorporar o informe de fiscalización previa, cousa que non está, cousa que non o van a incorporar, e a justificación dos extremos indicados no apartado 8.2 do presente informe. Punto e pelota. Ustedes van a incorporar? No, verdad? Ustedes o incorporaron? No, verdad? Entón, vamos a votar o informe desfavorable da señora secretaria tal como dice, porque está condicionado o seu voto, o sea, a súa informe favorable a que ustedes incorporen previa aprobación. É así de contundente. Punto. Entonces, este grupo non vai a apoiar este pliego de condicións porque incumple o informe de secretaria municipal. E nós queremos claridade e taquígrafos na licitación desta obra. E as melloras que veñan clariñas, donde, como e quen vai a decidir esa valoración. Non vostedes, os políticos. Partido Socialista. Bueno, pedimos transparencia nas contratacións. Entendo que si volvemos ao do pabellón, se o mellor temos que reunirnos e perder unha tarde mirando cales son as... non sei, o mellor hai que facelo. E que se lle de pa diante o saneamento de Entenza, pero coa maior transparencia posible. A ver, vamos a centrar. Tano, Grupo Mixto, adiante. Bueno, eu despois de escoitar o señor Rodríguez Canosa, me parece que confundir o touciño coa velocidade pois non é moi apropiado nun pleno, non? O único que pedín foi que nos aclarasen como se iba a xustificar os extremos indicados no apartado 2 do presente informe tal como pide a secretaria. Foi o único que pedimos. Que se nos aclarasen como iban a valorar esa situación. E resulta que a extemporaneidade do señor Rodríguez Canosa é que, bueno, algúns estamos en contra do saneamento de Salceda ou algúns votamos co Partido Popular, algúns votamos en conciencia creendo que isto é mellorable. Isto é mellorable. E, en todo caso, quen redactou isto debía ter prevista esta situación, sobre todo na parte final do informe da secretaria. Porque non se nos dá unha explicación. Se se nos dá unha explicación, nos votamos a favor. Se non se nos dá unha explicación, pois non vamos a votar a favor. Vale. Alex, me permites, non? Creo que hai certo nerviosismo na sala. Incluso detecto estes días certa preocupación cando creo que estamos vivindo un momento de ledicia, como utilizaría Tano seguro esa expresión, porque o certo é que nestes 2 anos levamos conseguido a día de hoxe máis de 2.700.000 euros en investimentos de saneamento, traballando e colaborando con diferentes administracións. Eu creo que debería ser un motivo máis que de ledicia traer a este pleno
un pasiño máis para que o saneamento de Entenza se faga realidade. Me parece un pouco triste que, ademais, por primeira vez se faga de maneira impetuosa por parte do BNG e do Partido Popular referencia a secretaria que hoxe non está presente, sustituía Ana como secretaria accidental, sin que ela poida dar as explicacións pertinentes. Tamén non acabo de entender como nunha primeira quenda o Partido Socialista dice que o que pretendemos é dar un paso máis e na segunda retractarse en función do que dice o Partido Popular. E o que dice o Partido Popular é baseándose nun informe que é favorable, repito, é favorable e está condicionado. Hoxe non teño a cifra, na próxima sesión plenaria voulles a decir o número de informes favorables da secretaria condicionados que pasaron por esta sesión plenaria e nin o señor Tano, nin o señor Xurxo, nin o señor Santi dixeron absolutamente nada, porque esas advertencias o que sirven é para despois incorporalas nos pregos, sin ningún tipo de problema. Se vostedes queren impedir a acción do goberno, fágano. Pero, por favor, non utilicen de rehens os veciños e veciñas de Entenza que tomarán boa nota do que hoxe fan aquí. Ahora, vamos a votar e que cada quen se retracte. O que se vota neste punto 7 é dar un paso máis na contratación das obras complementadas no proxecto denominado Saneamento de Entenza. Señor Joaquín, eu sei que vostede habitualmente non me respeta, pero aquí exerzo a presidencia. Exerzo a presidencia. E os acordos ao pleno traeos esta alcaldesa. Vamos a ver, cantas veces neste pleno leín o que pon o punto, sin ler a proposta completa, cantas? Non sei por que este punto vos pon tan nerviosos. En serio, por que vos pon tan nerviosos? Non, eu creo que vos preocupa é outra cousa, que a xestión traia proxectos a este pleno, que a xestión deste goberno traia proxectos a este pleno, e é a primeira vez que este grupo vai votar en contra, este grupo, vos vais a votar en contra. Díxechelo ti, pero menos mal que se graban os plenos, A ver, non apoiar, que significa? Que significa non apoiar? Non estou perdida, Joaquín. Dígolle que levo uns meses inmensamente feliz e orgullosa do traballo feito deste equipo. Non estou perdida, Joaquín. E máis, é que hasta me satisface non só o saneamento de Entenza, o de Soutelo da nosa parroquia. Ese ainda fai que sinta doble orgullo. E creo que ademais debería ser orgullo de todos e de todas. Santi, tranquilo. De verdad que te vexes sumamente nervioso. Non interesa que lle diga dúas cousiñas. Tamén o pediu, propoño. Pero se chegamos a votar a favor do... Mire, se chegamos a votar a favor do proxecto, usted non estaría hoxe aquí con isto. Non interrumpa. Se chegamos a votar en contra do proxecto, non estaría dando. Presidencia, vostede non é o presidente desta sesión, non interrumpa. Está facendo sistemáticamente, saltándose as quendas, o tempo de intervención, as palabras dos compañeiros. Está sendo un mal educado. É un mal educado. Propoño ao pleno o seguinte acordo para que os veciños e veciñas lle quede claro o que aquí se vai aprobar. Aprobar o expediente de contratación mediante procedimento aberto simplificado das obras completadas no proxecto denominado Saneamento en Entenza, convocando a súa licitación. Segundo, aprobar e autorizar o gasto que implica o contrato con cargo a aplicación 160.609 por importe de 856.850,01 euros do estado de gastos do orzamento para 2025 e no suposto de que a duración do contrato se estenda a posteriores anualidades, subordinarse o correspondente gasto e existencia de crédito nos respectivos orzamentos de cada ano. Terceiro, aprobar os pregos de cláusulas administrativas particulares e de prescripcións técnicas que rexerán o contrato. Cuarto, publicar o anuncio de licitación no perfil do contratante
Contido completado no marxe terceiro da Lei 9/2017 de 8 de novembro de contratos do sector público, así como toda a documentación integrante do expediente de contratación, en particular o prego de cláusulas administrativas particulares e de prescripcións técnicas, a documentación necesaria para a presentación de ofertas ten que estar disponible o mesmo día da publicación do anuncio de licitación. E quinto, designar as persoas integrantes da mesa de contratación específica para a adxudicación do contrato, que estará formada por presidenta titular, María Dolores Castiñera, alcaldesa presidenta, presidente suplente Alejandro Rodríguez Canosa, primer tenente de alcaldesa, o vogal titular número 1, Berta Alonso, como funcionaria con habilitación de carácter nacional responsable de Secretaría Xeral e Municipal, suplente do vogal titular primeiro funcionario ou funcionaria que corresponde á súa sustitución accidental. Vogal titular 2, Sara Baña Padín, funcionaria con habilitación de carácter nacional responsable de intervención municipal. Suplente do vogal titular 2, funcionario ou funcionaria que corresponde á súa sustitución accidental. Vogal titular 3, Alfonso Veloso Troncoso, arquitecto técnico municipal. Suplente do vogal titular 2, funcionario ou funcionaria ou personal laboral do Departamento Municipal de Urbanismo. Secretaria titular, Ana María Pérez Rodríguez, funcionaria dependente do Departamento de Secretaría, auxiliar administrativa. E suplente da secretaria titular, Beatriz Fernández Alonso, funcionaria dependente do Departamento de Secretaría, su escala administrativa. E sexto, notificar este acordo a todas as persoas, membros da mesa de contratación, e proceder a súa publicación no perfil do contratante do Concello de Salceda de Caselas. Votos a favor? Abstencións? Os votos foron os seguintes para que a veciñanza o sepa ben. Votos a favor de que o proceso de licitación do saneamento de Entenza, Movemento Salceda. Eu sei que a ansia dirixir o pleno, pero de momento fago eu, Joaquín. De momento podo anunciar os votos. Movemento Salceda votou a favor e as abstencións foron do Partido Socialista, do BNG e do Partido Popular. Sí, eu teño unha explicación clara. Bastante clara. Non pense vostede que me preocupa, 8. Imos polo punto 8, expediente 2007/2023, aprobación definitiva do estudo de detalle para a ordenación de volumes nunha parcela na confluencia das rúas Joaquín Fernández Sestelo e Lagoela. Pois ben, tras a petición solicitude de promociones Lagoela Madrid SL, que foi formulada o 11 de setembro de 2023, precisamente para a ordenación da parcela da Lagoela, redactado ademais pola arquitecta María Beatriz López González. Bueno, creo que a estas alturas todo o mundo sabe, decía outro día na comisión, que o obxectivo é a construcción de un GADIS, un novo servicio para o Concello de Salceda, nesa parcela. A cronoloxía dos feitos, comezamos o 23 de 12 de 2023 con esa aprobación inicial en Xunta de Goberno, donde se exixiron os informes sectoriales pertinentes, neste caso a AXI, pola afectación da APO 510, a Confederación Hidrográfica Miños-Sil e a infraestructuras eléctricas porque pasa por ali o tendido eléctrico. O 3 de febreiro de 2025 foi cando recibimos hai pouquiño tempo, por fin, a resolución favorable da AXI, da Axencia de Infraestructuras da Xunta, e en canto aos outros permisos xa se obtiveran os informes segundo se justificaba no documento inicial do estudo de detalle presentado concretamente o 1 de 12 de 2022 a autorización de confederación, o 25 de 4 de 2022 a resolución de xefatura territorial de vicepresidenta segunda da Consellería de Economía, e o 11 de 11 do 24, pois a resolución favorable da AXI.
Publicouse no 5/2 do 24, o 15 do 2 saiu na prensa escrita como obliga a lei, o 14 do 2 do 24 ata o 6 do 3 no tabuleiro de anuncios do Concello, e teño que decir que non hubo ningunha alegación. Un estudo de detalle ten por obxectivo reordenar os volúmenes con o fin de implantar unha única edificación, neste caso de uso comercial, tal e como permiten as nosas normas, calificadas de baixo, unha parcela que está calificada no baixo na ordenanza 2 e ten a necesidade de tramitarse e xustificarse para tratar iso, como vos decía, de ordenar un espazo único. Importante, moi importante, xa vos lo comentei na comisión, non se esgota a altura total, ao contrario, os volúmenes son inferiores e, polo tanto, non se usa todo o espazo e o volumen que se podría usar. As nosas normas subsidiarias do 97 permiten precisamente este estudo, está prevista ademais na lei do Chan, recolle a posibilidade non só de estudo de detalles para a ordenación de volumen, senón tamén, como vos decía, está recollida na 2/16 da Lei do Solo de Galicia. Uso comercial, o do GADIS, que se admite na ordenanza, e que ten unha superficie, esa parcela ocupada de 982,70, unha parcela edificable de 2.027 metros cuadrados, unha cesión de beirarrúas de 515 metros cuadrados, unha glorieta de 25 metros cuadrados, e un importante espazo peonil e humanizado de 300 metros cuadrados. Informes favorables, permisos sectoriais recibidos, un traballo técnico de todo o Departamento de Urbanismo importante, moi importante, e eu creo que, ademais, precisamente como vos decía, están nas rúas, os veciños e veciñas están deseando que ese novo servicio para Salceda saia adiante. Nos últimos tempos vimos incrementados moitos servicios necesarios para a vila, e que fala do apoxeo e do crecemento da vila. Non falamos de, como exemplo o velatorio, pero tamén os novos comercios que se están abrindo, que ademais son impulsados por xente xoven, emprendedora do pobo, que nos fai sentir especial orgullo de que asenten no territorio os seus negocios e que influyan na economía local. En definitiva, trátase de traer a este pleno a aprobación definitiva, é necesario pasalo por pleno, os trámites todos de audiencia, de publicidade, de transparencia e de alegacións pasaron todos os procesos, os permisos sectoriais están concedidos, os informes son favorables, e o que se pretende é aprobar definitivamente para que esa infraestructura, ese servizo, o GADIS, sexa unha realidade. Palabras? Partido Socialista? Se está todo legal, tampouco en iniciativa privada entendo que tampouco hai nada máis que dicer. Grupo Mixto? Pois, se vos parece, entón votamos a aprobación definitiva do estudo de detalle para a ordenación de volúmenes unha parcela na confluencia das rúas Joaquín Fernández Sestelo e Lagoela. Votos a favor? Votos a favor de Movemento Salceda, PSOE e BNG. Abstención do Partido Popular. Pasamos ao punto 9, expediente 989/2025, aprobación do proxecto de execución de cambio de pavimento e ascensor montacargas na Praza de Abastos. Vai defender este punto a concelleira de Comercio, Selene. Adiante, Selene. Boas noites xa a todos os que estades hoxe aquí presentes, e tamén os que nos estades e as que nos estades vendo desde a casa. Neste punto vimos a presentar un proxecto que completa dous aspectos fundamentais para o fomento do comercio, da nosa comercio e o mercado da nosa Plaza de Abastos, e que ven de recibir unha subvención da Xunta de Galicia que costeará o 80% dos gastos. Por unha banda, o cambio do pavimento, que mellorará a estanqueidade e a salubridade do mercado. Para isto, sustituirase o pavimento do terrazo existente, demolerase o pavimento actual, eliminando todas as capas ata chegar ao forxado. Con posterioridade, impermeabilizarase e executarase o pavimento industrial polimérico
constituído cun recubrimento de resina epoxi sobre soleira de formigón en mans de fibra de polipropilena. Por outra banda, colocarase un ascensor montacargas, dotase de accesibilidade dende a cota da planta semisótano ata a planta baixa. Este ascensor terá parada na planta baixa nunha zona de pasillo que foi executada para dar acceso á zona dos aseos, mellorando así a conexión co aparcadoiro que dar acceso ás mercadorías pesadas do mercado. Este montacargas mellorará non só o traballo dos repartidores e dos comerciantes, sino que tamén as instalacións e a imaxe do noso mercado. Un proxecto que conta con informes técnicos favorables e que ten un presuposto base de licitación que ascende a 226.896,30 euros. Esta subvención será fundamental para dar continuidade ao traballo que se comezou xa no 2013 por Marcos Besada como alcalde e Loli como concelleira naquel momento, elaborando esos proxectos e realizando a primeira fase de reforma do exterior. Unha segunda fase no 2014 coas bancadas, o teito e a imaxe interior e exterior e unha terceira fase con Verónica como concelleira cos baños e a impermeabilización da cuberta. O 28 de febreiro deste mesmo ano sae a convocatoria da subvención de dinamización e revitalización da Praza de Abastos por parte da Xunta de Galicia. O 11 de marzo faise a presentación da mesma, un marxe de 11 días para presentar unha subvención desta envergadura, que só é posible realizar con éxito cando o traballo se realiza de xeito constante e cun obxectivo común, xa que o que aquí se realizou foi unha adaptación do proxecto xa feito na terceira fase, onde se recollían baños, chan e montacargas. O día 10 de abril chegou a concesión da subvención que contempla esta obra e un terceiro apartado. Antes de explicar ese terceiro apartado, me gustaría aproveitar este momento para agradecer aos anteriores concelleiros e alcaldes o traballo feito. Paréceme que 11 días para presentar unha subvención deste calibre, onde hai que presentar un proxecto, é un tempo insuficiente, e se non fose o traballo, se non estivese o traballo feito de os concelleiros, concelleiras e alcaldes e alcaldesas anteriores, isto non sería posible. Tamén me gustaría agradecer a todas as persoas, veciñas e veciños que apostan polo comercio local, que compran na Praza de Abastos e no resto do comercio local e que apostan por un comercio de proximidade e xusto. A terceira parte da subvención concedida foi un diagnóstico estratégico de mercado da Praza de Abastos, un proxecto orientado á obtención do selo de Mercado de Excelencia e que buscamos poñer en valor e potenciar as características tanto físicas como arquitectónicas da Praza de Abastos, analizando o seu estado, así como os traballos de restauración e reformas acometidos. Un estudo que terá un custo de 14.000 euros, os cales financiará a Xunta de Galicia 11.200. Este diagnóstico e propostas de mellora para a dinamización e optimización do mercado local estenderase tamén a análise de todo o mercado, non só o da Praza de Abastos. Para financiar este proxecto que hoxe presentamos, solicitouse unha subvención de 123.059,20 euros para o ano 2025, dos cales a Xunta aportará 98.447,36 e 24.611,84 o Concello. E para o ano 2026 solicitáronse 122.677 euros, dos cales a Xunta financiará 96.205,68 e o Concello Salceda 26.471,42 euros. Falamos dun total de 245.736,3, dos cales foron concedidos 196.588,99. Nada máis. Gracias. Palabras, Partido Popular. Ben, o certo é verdad que para que a plaza mellorase nos últimos anos houve que facer, lógicamente, proxectos, houve que aprobalos en pleno, co voto sempre unánime de toda a corporación, e houve que, a través do Goberno da Xunta de Galicia, sacar esas axudas para a reforma da Plaza de Abastos, senón non sería posible. Pero, bueno, non pasa nada. Que é importante decir os estupendos que somos todos, que a realidade aquí é. E entonces, bueno, estaría ben que vamos a mirar o tema de 11 días, señora concellera, iso non cree nin usted. Unha cousa de que tueran constancia e outra cousa de que saliu publicada no Diario Oficial de Galicia. 11 días, eu non mo creo, teño que velo para creermo. E outra cousa
outra cousa é cando ustedes esperan notificación do mismo ou se enteraron do mismo, pero 11 días ademais para unha subvención. Bueno, vale, no, sí, non digo que non, pero me parece raro, porque 11 días que foran 10, 15, 30, pero 11 días, bueno, os festivos a veces non se contan, os sábados tampouco, o domingo tampouco, estas cousas todas. O importante é que, unha vez máis, a Xunta sacase este tipo de subvencións para a mellora das plazas de abasto de Galicia, que se concorrise a ela, que viñera concedida, que vamos a ver realizada esa obra, e o que pedimos, como en todas, como foi no seu momento, que se fan as cousas con responsabilidade e con seriedade, que non xustifiquen cousas injustificables. Non quero dicir que se vai a fazer, pero sí o que pasou, non? Que un toldo, por exemplo, se xustificase por 12.000 euros, cando en realidad vale 6.000 e pico, 7.000, etc. O que as bancadas en Inós quedasen ben rematadas e non como quedaron, ali están para ver, etc. Entón, o importante é que os profesionais se exixa que fagan o mellor posible o seu traballo para que perduren no tempo, para que queden ben e non ver como as cousas se deterioran e quedan mal executadas, porque temos moitos exemplos no noso concello dos últimos anos. En frente mesmo da plaza xa podemos ver como están os adoquíns outra vez da rúa Pontevedra, e debe ser xa a quinta ou a sexta vez que se dentro de pouco tedes que xa volver a mandar ali os obreros para que o repoñen, porque xa mides como están. Pero non pasa nada, seguiremos no mesmo, e cando un dice algo, entón é malo malísimo, pero é a realidade. Entón, se a realidade molesta e non queremos intentar facer as cousas ben ou poñer hincapé para que se fagan ben, pois bueno, como paga o pueblo, non pasa nada. E dito isto, o noso voto, como sempre, en esta cuestión da Plaza Abasto vai ser favorable, insistindo en que, desexando que se faga e se execute do mellor xeito posible para que perdure, para desfrute tanto dos que utilizan a plaza, que van ali a mercar, como dixen na comisión, dos profesionais autónomos e empresarios que teñen ali o seu negocio, o seu posto, e tanto dos mércores como tamén os que están ali permanentemente, os cales llegues agradezo o seu traballo para, bueno, pois como se dixo aquí, ter o comercio local pois con moitos máis, o sea, con servicios propios dunha vila como a nosa e sobre todo da modernización que fixeron deses espazos na plaza por parte destes empresarios autónomos e apostaron pola mesma. Nada máis e gracias. Partido Socialista. Entendemos que a mellora necesaria, pouco máis. Ben, poderon aproveitar para alterar o nomeamento do proxecto. Dentro dun tempo, hoxe sabemos do que estamos a falar, dentro dun tempo calquera que vexe isto pensará que hoxe aprobamos o cambio de pavimento e de ascensor. Non estamos falando de cambio de pavimento e de ascensor, estamos falando de cambio de pavimento e dotación de ascensor. En fin. Que todo o malo da subvención de 250.000 euros é xa ese tan o título do punto. Selene? Quero puntualizar antes de que os compañeiros do Partido Popular lle volvan dar a volta. Evidentemente somos conscientes de que temos un mes de plazo para presentar a subvención, pero tamén somos conscientes de que é unha subvención de concorrencia non competitiva, que hai uns fondos máximos que se esgotan a medida que os diferentes concellos van presentando a subvención e que tardamos 15 minutos en presentar toda a documentación para evitar perdela. Polo tanto, tuvemos 11 días e 15 minutos para presentar a subvención e poder obtela. E agradecemos a subvención concedida á Xunta de Galicia, igual que agradecemos a todas as administracións que subvencionan calquera acción neste concello, por descontado. Pero tamén quero agradecer o traballo das anteriores concelleiras, das anteriores alcaldesa e dos anteriores alcalde, do equipo técnico e de todas as persoas que traballaron para que a 11 días e 15 minutos o Concello de Salceda pudera presentar unha subvención de concorrencia non competitiva e que fora concedida. Entón, de que nos sirve un mes de plazo se no primeiro día xa sacaban os fondos? Porque isto sucede a máis concellos. Estou segura que hubo moitos concellos que presentaron proxectos fantásticos e que se quedaron fora por falta de fondos. Entón, non podemos agardar un mes. O gallá Xunta de Galicia puntuara por proxecto e non por axilidade. 'Pero neste caso non foi así.
Gracias, señora concellera, por la aclaración. Partido Socialista? Grupo Mixto? Pois votamos o acordo, entón, primeiro aprobar o referenciado proxecto de obras denominado Memoria valorada de execución do cambio de pavimento e ascensor montacargas na Praza de Abastos de Salceda de Caselas, redactado por Carlos Álvarez Ávila, asinado 11 de 3 de 2024, con un orzamento base de licitación de 226.896,30, IBE do 21% incluído, ascendendo IBE a 39.378,70 e orzamentos en IBE a 187.517,60. E segundo, que se leve a cabo o reformulo do proxecto de obras de conformidade co artigo 236 da Lei de Contrato do sector público. E antes de votar, bueno, eu creo que debemos alegrarnos, como decíamos antes, crecen os servicios, neste caso completamos por fin ese proxecto que naceu hai moitos anos, que sufriu diferentes fases e que agora pechamos o círculo. Ademais, un círculo que chega en moi bon momento porque hai xente xoven preocupada polo futuro da Praza de Abastos, na que pronto, ademais, haberá máis servizos na Praza de Abastos. O noso hubo quen fixo apostas de mercados excelentes convertidos en espacios socioculturales, de dinamismo, que está moi ben esa aposta. Nosa aposta sempre foi clara, a de potenciar o rural, a de potenciar o produto de proximidade, incluso a de xeración de explotacións gandeiras, e estamos moi orgullosos e orgullosos das nosas praceiras, que son xente nova e que decide quedarse no noso concello e ter o seu negocio na Praza de Abastos. Dito isto, votos a favor, unanimidade. Pasamos ao punto 10, o expediente 989/2025, a ratificación do apartado primeiro da resolución número 2025-0442 de aprobación do proxecto de obras denominado Renovación do alumeado deportivo do campo de fútbol municipal. Defende o punto Marcos Troncoso, concelleiro de Deportes. Ben, neste expediente 989/2025 para a ratificación deste proxecto, un pouquiño para contextualizar, o 12 de marzo de 2025 publícase no ODOGA a orden do 5 de marzo do 2025 polo que se establecen os criterios e o procedimento para a distribución do fondo adicional ao Fondo de Cooperación Local destinado a concellos de Galicia con poboación menores de 15.000 habitantes para o ano 2025. Isto que se traduce, ao final, en unha liña de financiamento para mellorar a eficiencia enerxética de edificios municipais. Neste caso, Salceda de Caselas, contamos con un período de un mes e Salceda o que presentou foi a renovación do alumeado deportivo do campo de fútbol do Penedo Redondo, un proxecto redactado por o enxeñeiro industrial Javier Regueira. Esta obra é unha obra que tampouco é moi complexa, consiste na sustitución hai 4 torretas de iluminación con 24 proxectores de descarga con lámparas que se sustituirán por, se nos conceden a subvención, por suposto, por 20 proxectores LED. Pasamos dunha potencia instalada nesta instalación deportiva de 51.600 vatios a 20.000 vatios, é dicir, menos da metade, o que suporía un aforro no consumo enerxético do 62%. Tamén nesta obra se sube unha colocación dunha parrilla metálica onde se van a anclar eses proxectores e a posta en servizo e apuntamento preciso para que a iluminación sexa máis correcta. O prazo de execución son 3 meses e o orzamento base de licitación da obra IBE engadido son 48.398,79 euros. Ao final, entre honorarios de redacción de proxecto e dirección de obra, pois o que se solicitou na subvención son 54.998,61 euros. Por que escollemos este proxecto? Ao final creo que era a única instalación deportiva do noso concello que todavía non se había feito o cambio a iluminación LED. No anterior proxecto de sustitución de luminarias, no DUS 5000, proxecto de 1,5 millón de euros que supuxo a maior subvención do noso concello da historia, pois dentro dese proxecto se executou, a parte de toda a sustitución das luminarias de todo o concello, tamén o do campo de fútbol
E, bueno, como xa hai outras instalacións como as pistas deportivas, o estadio o circuito de pump track, que tamén se teñen este tipo de tecnoloxía LED que nos supón un aforro e unhas ventaxas ambientais pois considerables. Consideramos que esta pois tiña un encaixe perfecto para completar toda a rede deportiva. Vaya, pois si ao final van saindo proxectos no que sí que hai investimento no deporte, non? De Salceda. E como decimos, pois este creemos que é un encaixe perfecto para esta liña de financiamento. Como decimos, un aforro de 62% con un plan de axuste, pois creemos que é unha medida pois moi acadecida para contribuir neste descenso neste aforro económico, non? Nada, tamén é certo que era unha demanda dos clubes que ali fan uso desta instalación deportiva, que son seis equipos: a Escola Denis Suárez, o Caselas Fútbol Club, o fútbol femenino Escuelas EDM Salceda, Caselas veteranos de Par de Rubias e Par de Rubias afeccionados. Por ali pasan centos e centos de deportistas cada día e sobre todo nos traslada, non, que en época sobre todo en inverno e nos adestramentos e incluso nos partidos do fin de semana pola tarde, pois teñen dificultades para a práctica do deporte, neste caso do fútbol, e, bueno, pois é unha reclamación que levan feito nos últimos anos de mellorar esa iluminación, e creemos que este é un encaixe pois perfecto para elo, non? Ames. Moi ben, palabras, Partido Popular. En estas cousas non hai debate, simplemente, como dixen na anterior intervención, en todas, e como tamén dixen, e de lo falaremos seguramente nos próximos meses, anos, cando se aprobou o proxecto de cambio de luminarias no noso Concello, pois o que pedimos é que os técnicos fagan como darse por feito que se fai un traballo profesional, que aconsellen e proxecten nos proxectos os mellores sistemas, en este caso luminarios, para ese tipo de instalacións, que quede o mellor posible, que perdure no tempo e, por tanto, o noso voto vai ser favorable. Grupo Socialista, Partido Socialista. Estamos a favor, tampouco hai moito que dice. Grupo Mixto. Ben, se de aforrar se trata, eu creo que o goberno local pode ser bastante máis ambicioso, non? Eu voto en falta un proxecto onde se aproveite os edificios do Concello de cara non só a reducir o consumo de enerxía eléctrica, sino incluso a cotas cero en moitos momentos e a producir enerxía. E este edificio, por exemplo, ten un tellado en situación, en orientación inmellorable, non? Para esa situación. Eu creo que, cando menos na comisión, non se falou en ningún momento de que era unha mellora na iluminación do estadio, senón que era unha reducción de consumo. Se realmente se fora por aí, eu creo que había que ser bastante máis ambiciosos que cambiar as luminarias dun campo de fútbol. Antes de empezar a segunda quenda, e porque eu estaba na comisión e Marcos non, sí que se falou, Tano. E máis, aínda que non se falara, ti tes que ir á comisión cos expedientes estudados, digo eu. Marcos. Non sei, pouco que engadir. Al final, ten unha doble vertente este proxecto. Por un lado, hai un aforro enerxético e, por outro lado, pois hai unha necesidade para un servizo nunha instalación municipal. Eu creo que pois é un proxecto moi acaecido neste caso. Pois estamos solventando dous problemas. En canto de, entraban moitas actuacións, se poderían efectivamente tamén utilizar para a construción ou instalación de paneis fotovoltaicos, para cambio de ventanas, ou si, efectivamente había moitas actuacións. Nos creemos que esta era a máis acaecida, porque tamén estamos estudando e traballando noutros proxectos diferentes para atacando un poquinho tamén esa línea de dotar de paneis fotovoltaicos os edificios municipais e mellorar a eficiencia enerxética. Segunda quenda, Partido Popular. Grupo Mixto. Tampouco, pois
Votamos, pois, a aprobar o referenciado proxecto de obras denominado Renovación do Alumeado Deportivo do Campo de Fútbol Municipal, redactado polo enxeñeiro industrial Javier Regueira Mingués, de data 2/4/25, cun orzamento base de licitación de 48.398,79, o IBE do 21% ascendendo a 8.399,79 e o presuposto sen IBE a 39.999 ascendendo os honorarios e a redacción do proxecto e dirección de obras a un total de 6.599,82 e segundo, solicitar a Consellería de Presidencia, Xustiza e Deportes unha achega por importe de 54.998,61 o aveiro da orde do 5 de marzo de 2025 pola que se establecen os criterios e o procedimento para a distribución do fondo adicional ao Fondo de Cooperación Local destinado aos concellos de Galicia con poboación inferior a 15.000 habitantes previsto na letra H co artigo 64 da Lei de Orzamentos Xerais da Comunidade Autónoma de Galicia para 2025, aceptando expresamente as condicións de financiamento e demais requisitos establecidos na orde para a execución do proxecto Renovación do Alumeado Deportivo do Campo de Fútbol Municipal e terceiro, dar conta do presente decreto ao pleno nos termos establecidos legalmente. Votos a favor? Unanimidade. Pasamos ao punto 11, o expediente 2889/2020, denominación da nova vía pública Carreiro do Rollo. Ben, temos a necesidade de denominar a un novo espazo de uso peonil, un novo vieiro que está a ser usado polas persoas que o transitan, pero tamén por veciños e veciñas que deciden vivir nese espazo. Hai unha nova vivenda ocupada e que necesita, nomear ese espazo e ter un número na fachada da súa casa. Carreiro do Rollo, unha aposta pola toponimia do lugar, ese carreiro que une a avenida de Victoriano Pérez Vidal con Rollo, sufre unha bifurcación tamén cara a outra punta de Rollo. Era necesario ou un puntiño máis, un pasiño máis neste tan falado e tan premiado Carreiro do Rollo que é introducilo no rueiro municipal. Palabras, Partido Popular, Partido Socialista, Grupo Mixto. Pois pasamos a aprobar a proposta de denominación das seguintes vías: Carreiro do Rollo, o viario que dá comezo na avenida Victoriano Pérez Vidal e que se bifurca en dúas saídas na Rúa Rollo. E segundo, notificar o presente acordo ao Instituto Nacional de Estadística, Catastro, Rexistro da Propiedade e Sociedade Estatal de Correos e Telégrafos, así como as persoas propietarias das vivendas existentes no Carreiro. Votos a favor? Unanimidade. Pasamos ao punto 12. O punto 12 é a moción presentada polo Grupo Mixto BNG sobre estudo para establecer un servizo municipal de transporte. Adiante. Ben, facemos unha proposta a este pleno para que se inste ao Goberno a facer un estudio para establecer un servicio municipal de transporte. Facemos esta exposición de motivos. No tempo e lugar nos que vivimos, a mobilidade pasa inevitablemente polo uso do vehículo privado por inexistencia dun servicio público que cumpra as expectativas e necesidades que temos para nos desplazar. Falamos de case a metade da poboación do noso concello residente nas parroquias e dependente en todo momento de solucións persoais para se desplazar cara aos lugares onde debemos irremediablemente de acudir para trámites cotiás, médicos, entidades bancarias, correos, compra, etc. Falamos da vida diaria das persoas, de nada extraordinario, polo que é a nosa obriga a dedicar tempo e recursos para procurar solucións. As críticas que legitimamente facemos ás administracións responsáveis da mobilidade perden eficacia e seriedade se desde esta administración, o Concello, non afrontamos tamén as responsabilidades que nos corresponden de pôr a disposición da veciñanza das parroquias os medios que faciliten a súa vida diaria para se desplazaren dentro do territorio municipal. Na actualidade,
e sen ningunha limitación entendemos que é posible establecer un servicio que, como mínimo, ofreza servizo regular de transporte ás persoas residentes das parroquias para que se desplazaren ata a Esfarrapada. A tal efecto, enténdese necesario un estudo de viabilidade e custes orzamentarios, a comezar por establecer ese servicio os mércores, días de mercado na vila. Na nosa opinión, ese estudo debería achegar solucións sobre percorridos máis axeitados de cara a establecer as rutas necesarias e, así mesmo, unha estimación de custes e financiamento necesario. Con iso, conseguiremos reducir as dificultades na mobilidade da veciñanza das parroquias, facilitando o acceso aos servicios da vila en transporte público, o que, sen dúbida, axudará a mellorar a calidade de vida das persoas residentes nas parroquias, ao tempo que axudará a reducir a dependencia do vehículo privado e o tránsito destes pola zona urbana. Polo anteriormente exposto, o ENG traslada a seguinte proposición, que o Pleno da Corporación insta ao Goberno local a encargar un estudo de viabilidade sobre a mobilidade interna no territorio municipal, desde os diferentes lugares das parroquias cara a Esfarrapada e viceversa, previo ao proxecto para establecer un transporte público municipal que dé servicio ás parroquias cara á zona urbana do municipio. Podemos ver os mércores, os días de mercado, se nos movemos polas estradas camiño das parroquias, cantidad de veces vemos a persoas de idade cargando con bolsas, porque nas parroquias hai unha dependencia total do vehículo privado, pero nen todo o mundo pode ter un vehículo privado, nen todas as casas poden ter dous vehículos privados. Cando só hai un vehículo privado e na casa a persoa que usa o vehículo ten que ir traballar, se queda realmente sin ninguna disponibilidade o resto da xente que vive en cada casa, non? Lamentablemente, cando vemos as persoas cargar coas bolsas, sobre todo os mércores, cara á súa casa, casi sempre estamos falando, non sei por que, de mulleres, ou non sei por que, ou sabémoslo a todos, non? De mulleres. Nós creemos que este Concello, creemos que non vai ser realmente fora do estudo, non vai ser un custe que este Concello non pode afrontar, debe dar os pasos necesarios para afrontar un servicio deste tipo, porque a xente das parroquias o que non pode é estar supeditado a ver se alguén a trae, se alguén a leva ou se na casa hai alguén para desplazala. Creemos que é a obriga de todos as persoas que formamos parte desta corporación dar pasos á hora de instar ao goberno local a traballar nese sentido. Ben, o problema de transporte é algo que preocupa e moito a todo o equipo de goberno. De feito, traballamos en diferentes vías de solución de maneira conxunta. Alex, Selene, Marcos e esta alcaldesa. Eu teño que decir, ademais, que debemos agradecer o esforzo e o traballo que están facendo os colectivos sociais da nosa vila, nomeadamente Mulleres Rurais e Caselas e a Asociación de Xubilados. A sociedade demanda mellores servizos, un servizo que ademais non é competencia deste Concello. Vai defender esta moción por parte do Movemento Salceda Selene porque estuvo involucrada nun problema moi concreto que era o servicio de transporte o IES Pedrarrubias con motivo da ampliación do bacharelato e vai defender esa moción. Se ben é certo que calquera dos catro creo que poderíamos defendela. Selene, adiante cando queiras, que sabemos que tes o tema perfectamente estudiado. Antes de nada, gustaríame facer unha pequena puntualización do punto anterior que se me esqueceu e que non nomeei a Mun Arquitectura, que foron os encargados de elaborar o proxecto da Praza de Abastos, e desde aquí aproveitar para agradecerlle a axilidade e o ben que o fixeron, froito deso, pois tivemos esa subvención. En canto a esta moción, estamos completamente a favor coa exposición de motivos, creo que non podría ser de outra forma,
pero, bueno, pois este estudo de viabilidade xa está un pouco adiantado. De feito, trouxenvos unha copia para cada partido. Acércase ali agora. Un estudio que comezou que realizou a Xunta de Galicia en marzo do 24 tras a petición deste concello, da súa alcaldesa e neste caso eu como concelleira. Somos conscientes de que a problemática do transporte en Salceda é moi grande e baixo o meu punto de vista se divide en tres aspectos fundamentais. O primeiro é o transporte cara a Vigo, que podría solucionarse en parte facilitando o transporte a Porriño, xa que ali ten moita conexión. O segundo é o problema pois que ben comentaba Salustiano de as parroquias cara ao centro da vila, sobre todo pois o mellor optimizando os mércores que é o día de mercado. E o terceiro, e para min seguramente dos máis importantes, é o problema do transporte para o bacharelato ao IES Pedrarrubias. Unha problemática que compartimos con diferentes concellos, xa que, bueno, pois a educación do bacharelato non é obrigatoria e, polo tanto, pois o servicio de transporte tampouco. Agradecer a dirección do IES Pedrarrubias as relacións que mantivo coa Xunta de Galicia e o incansable esforzo e traballo por solucionar esa situación previo a miña chegada como concelleira, me consta, e esforzo ao que nos sumamos pois xa na primeira xuntanza que se mantivo o 16 de outubro do 23 en Pontevedra, na que asistiu Loli, eu, a directora do IES Pedrarrubias e tamén María Martínez, a yegua directora xeral de mobilidade naquel momento, actual conselleira de Infraestructuras e Vivenda, onde se plantexaban as diferentes dificultades de mobilidade, sobre todo a problemática do alumnado do bacharelato do IES Pedrarrubias, como mencionábamos, en o que se valora a opción de propoñer un SIMO, un servizo de interese municipal. Despois hubo unha solicitude por escrito e froito desa xuntanza, unha seguinte reunión o 12 de febreiro de 2024 no que unha técnica de urbanismo e eu nos volvimos a reunir con persoal técnico da Xunta para profundizar nas posibles rutas, nas posibles horarios, nas posibles opcións e optimizar os recursos. E despois, unha vez recibido este documento que vos acabo de entregar, o 24 de xuño do 2024 nos reunimos coa empresa concesionaria, este caso con Monbus, alcaldía e eu tamén coa empresa, e se pon encima da mesa e a dirección do centro educativo, se pon encima da mesa os diferentes incumplimentos, se pon encima da mesa as problemáticas de transporte e se valoran todo tipo de posibilidades, como que Monbus traia un novo bus, hasta o posible cambio de horario do centro educativo para facilitar isto, chegando a unha especie de acordo de doblaxe de autobuses, que non é un acordo que non é unha solución, porque realmente hai rapaces de educación secundaria obrigatoria que deberían ter garantizado un autobús tan pronto acaba o servicio e que teñen que esperar, pero que o certo é que dá servicio ao alumnado de bacharelato, que é o que se está facendo actualmente, aínda que insistimos que consideramos que se debería poñer unha liña máis de autobús. Dice este análise ou este documento que os acabo de entregar, con data do 21 de outubro de 2023 foi recibido ao Servizo de Mobilidade de Pontevedra un escrito remitido polo Concello de Salceda e Caselas, proposta de implementación do Servicio de Interese Municipal SIMO para o tráfico interno do Concello de Salceda e Caselas para a mellora de cobertura do transporte público colectivo, mediante a que se reclama establecer unha conexión ao Instituto IES Pedrarrubias do citado Concello para dar servizo aos alumnos e alumnas de bacharelato e un servizo para os veciños da parroquia o día de mercado.
O Concello de Salceda de Caselas carece de transporte colectivo interno, sendo este demandado históricamente pola veciñanza das parroquias para os días de mercado que se celebra os mércores. O alumnado de bacharelato do IES Pedrarrubias atopa coa imposibilidade de acceder ao transporte escolar por ser curso non obrigatorio. O transporte escolar actual se mostra insuficiente para dar cobertura ao bacharelato, ademais da ESO. A alternativa de mobilidade para este alumnado, 49 persoas, sería unha liña regular de transporte público colectivo que coincida coa entrada e saída do centro de ensinanza e que se podería facilitar a través dun SIMO. En data do 12 de febreiro de 2024 se mantivo unha reunión con representantes do Concello a fin de aclarar detalles técnicos de proposta realizada. En base á proposta concreta se presenta a análise dos servizos solicitados. Bueno, unhas páxinas máis adiante se pode ver facilmente unha imaxe dun mapa que fai como unha especie de oito no que, no que se plantexa unha ruta ás 8 da mañá que comezaría ás 8:30 da mañá, é dicir, unha vez que se descargan, no? Pois que entran os rapaces e as rapazas no bacharelato. Esa ruta comezaría pola mitad das parroquias, faría unha primeira parada na Devesa e seguiría pola outra metade das parroquias ata volver a Devesa. E a iso das 12 do mediodía, máis ou menos, pois comezaría outra vez unha ruta na Devesa que iría pola metade das parroquias, volvería a parar na Devesa e iría pola metade das parroquias ata chegar ao instituto para poder facer o servicio de transporte do bacharelato e a saída dos rapaces. É a proposta que se solicitou, falando pois co equipo técnico. Esa foi a proposta que aquí ven recollida. Solicitouse tamén un estudo económico que nos consta que sí que se fixo, a pesar de que non lo quixeron enviar, pero sí que non lo dixeron de maneira telefónica, non sei o porqué de non querer enviárnoslo e de si decírnoslo, pero fixeron como dous presupostos, un primeiro para esa ruta IES Devesa e todas as parroquias, e outra ruta que sería o IES, pero que chegaría a parada de Carballida e logo pasaría polas parroquias. Ven todo explicado no documento que podedes ler e se tedes calquera cuestión pois podemos reunirnos e tratalo. Os orzamentos que eles calculaban rondaban preto entre os 10.000 para unha e os 11.500 para outra. Deixar claro que na reunión que se mantivo con Monbus os precios que a empresa establecía lonxe quedaban destes, e igual ese é o motivo polo que non nos quixeron pasar por escrito o estudio económico, xa que o mellor a empresa concesionaria non está disposta a aceptar este tipo de prezos. Coincidimos, polo tanto, con esta moción, pero neste caso, pois esa primeira parte que aquí se solicita, creo que, pois xa vendría bastante rodada. Perdón pola demora. Bueno, eu creo que o tempo era imprescindible precisamente para explicar o contido do estudo entregado pola Consellería. Só engadir unha cousa é que nos votaríamos e apoiamos esta moción, pero creemos necesario engadir un punto onde se solicite a Xunta a mellora do transporte metropolitano con unhas frecuencias dignas. Que supoño que non haberá problema porque a nosa queixa, a petición e a demanda é a mesma. Partido Popular? Partido Popular? Sí. Boas noites a todos, a todas, público presente, membros da corporación e tamén a todos os que nos siguen a través das redes sociales. Os que estamos preto dos 50, se nos ven a lembranza do servicio de transporte de persoas en furgoneta que houve en Salceda xa hai moito tempo. Un servicio de transporte que nos ofreceron dous veciños que os cales fago especial mención e recordo. O veciño de San Xurxo, o señor Antonio das Nogueiras, e o veciño da Feira, o señor Antonio Troncoso. Eles contribuíron co seu traballo e as súas DKVs da época a facilitarlle a mobilidade a todos os veciños e veciñas, así como dun xeito máis especial no día do noso mercado da cuarta feira, como decían os nosos avós, axudando a que este fose máis dinámico e activo. O noso grupo, o Partido Popular de Salceda, súmase á iniciativa que hoxe se propón neste punto da orde do día, en aras de mellorar o servicio da mobilidade para todos os nosos veciños e veciñas,
facilitarlle o día a día e aportar calidade de vida, sobre todo para aqueles sectores da poboación con algún tipo de impedimento á hora de optar pola mobilidade de xeito persoal ou os que por unha mobilidade compartida a prol do medio ambiente. Por todo o exposto, o voto do noso grupo vai ser favorable para a proposta presentada. Moitas gracias. Partido Socialista. O noso grupo tamén considera unha necesidade importante facilitar o acceso a farrapada, sobre todo polo tema de compra de alimentos, sobre todo, dado que sobre todo en grande número de parroquias que en todas hasta hai determinado tempo ainda había unha opción dunha tenda de barrio ou parroquial que pouco a pouco foron desaparecendo. Queda en Soutelo algo, en Parterrubias tamén, pero parroquias como na miña xa non queda absolutamente nada ni onde comprar unha barra de pan. Entonces, entendemos que si é unha necesidade importante, por lo tanto, imos apoiar iso, como tamén a do, estaríamos de acordo que de incluir o do transporte metropolitano. Grupo Mixto. Bueno, eu teria agradecido que isto se pasase, sobre todo, unha vez que tivo entrada a proposta, porque así os grupos que estamos aquí saberíamos de que estamos a falar e non estar mirando agora no pleno un documento sobre a marcha, non? Venme a cabeza de un par de preguntas sobre os importes cos que falou a señora concelleira. Estes importes que non están por escrito, como se dixo, que son a un servicio só os mércores ou un servicio diario de luz a venres? Polo que me dixeron, esta proposta económica contempla o servizo diario de luns a venres do Instituto, é dicir, un autobús para as mañás e a primeira hora e a outra, que só faría a ruta escolar, e os mércores polas parroquias. Ben, é un principio, eu coido que o primeiro paso debe darse, debemos ser ambiciosos, eu creo que quedarse na cuarta feira só, eu creo que limitar un pouco a actividade do mercado, a posibilidade de que a xente das parroquias teña un servicio de mobilidade. Agora, en principio, parece-nos positivo. O que habería que establecer a partir destes informes económicos é que parte está disposta, indudablemente noutro foro, non neste pleno, que parte está disposto a por o goberno local como subvención neste tema, porque pode haber distintas fórmulas de financiación a través dun billete de coste reducido, con participación por parte do Concello ou todo por parte do Concello, teríamos que velo, debería verse, indudablemente eu creo que isto o que se debe sacar a un concurso. Eu sei que, indudablemente, cando falamos de algunha empresa sabemos que, as posibilidades de desenvolver o servizo, pois hai empresas que están mellor situadas que outras, indudablemente, pero fora desa casuística, desa situación, eu creo que debe sacarse, ir a un prego de adxudicación do servicio por un determinado tempo e ir logo correxindo de cara a ampliar ese servicio. Eu creo que é unha necesidade. Contesta, Selene. Perdón, Tano, pero que non se pode facer así, a normativa, a lei non o permite. O acordo ten que ser coa empresa concesionaria, neste caso. Claro. Xa hai unha concesión de líneas. Quero dicir, voume explicar, porque o mellor non me expliquei ben. Para implantar un SIMU, que é o que aquí eu presento, para implantar un SIMU, o SIMU ten un custe por kilometraxe e demais, polo servizo. A Xunta de Galicia ten diferentes descontos a xente nova, a xente maior de 65 anos, esa sería como cada persoa ten que pagar o seu billete e
esa colaboración da Xunta xa vai nos descontos a esas persoas por X motivos, non? Pola tarxeta nova ou por ser maior. Pero despois os pasos para poder realizar isto, según teño entendido e o que nos informaron serían os informes técnicos, que neste caso serían estes, o acordo coa empresa concesionaria e o Concello, elaborar o borrador do Concello, solicitarlle ao concesionario unha certificación e logo si traelo a acordo plenario. Pero eu entendo que nun principio a empresa concesionaria debería ser en este caso Monbus. Iso foi o que eu entendín, que insisto, que o mellor non entendí ben, pero eu foi o que entendín. Eu descoñezo si técnicamente a empresa que teña a concesión de liñas regulares que afectan a este Concello ten ou non a preferencia para acoller este servicio, non o sei. En todo caso, é unha cuestión de legalidade que haberá que cumprir e nada máis. Unha vez solicitados informes, xa o especificaría. En todo caso, o que si temos que decir é que o problema do bacharelato quedou solucionado co desdobramento das liñas. Non se lene. Sí, non está, o sea, non é a mellor opción. A mellor opción sería que Monbus puxera unha línea máis de autobús e que os rapaces de secundaria non tivesen que esperar, iso por un lado, e por outro lado, que se xerase outra liña máis para os rapaces do bacharelato. Pero, bueno, tendo en conta que non están obligados a dar ese servizo, certo é que eu penso que é mellor a opción de garantizar que todos aqueles alumnos e alumnas que afortunadamente no noso Concello son moitos, queren realizar o bacharelato, garantizarlle que teñan un servicio de transporte, inda que os rapaces, algúns rapaces de eso teñan que esperar un pouco, pero insisto en que non é o que debería ser, pero temporalmente é unha solución e que garantiza que as familias poidan traballar, sobre todo as das parroquias, ou non dependan dun vehículo no domicilio para que os rapaces poidan asistir ao centro educativo, que non teñan que vir camiñando e demais. Unha pregunta, quen asumiría este custo en teoría se se efectivizase o servizo? O Concello. A pesar de ser unha competencia da Xunta. Máis palabras? Pois se che parece, Salustiano, engadimos entón a proposición un primeiro punto que sería acordar ou solicitar a Xunta a mellora do transporte metropolitano con as frecuencias dignas. Frecuencias e horarios. Sí, e horarios, porque son cousas diferentes, pero as dúas importantes. Moi ben. E o segundo dos puntos, entón, sería que o Pleno da Corporación inste o Goberno local a encargar un estudo de viabilidade, que xa vedes que está realizado sobre a mobilidade interna no territorio municipal dende os diferentes lugares das parroquias cara a Esfarrapada e viceversa, previo ao proxecto para establecer un transporte público municipal que dea servizo ás parroquias cara a zona urbana do municipio. Votamos a moción? Votos a favor da moción? Unanimidade. Non habendo máis puntos na parte resolutiva, sí que chegaron dúas mocións que non foron incluídas por non chegar a tempo na orde do día. Unha delas a gratuidade da AP9 que presentou Movemento Salceda e da cal xa se deu conta de que se traería esta sesión plenaria na comisión informativa. Chegou unha segunda moción, que esta creo que chegou onte, non se falou nada dela na comisión informativa, e é unha moción do Partido Popular sobre o financiamento do sistema de atención á dependencia. Temos que votar a urxencia de ambas as dúas, non estar na parte resolutiva. Empezamos por orde de rexistro ca de Movemento Salceda, que vai defender o concelleiro de Mobilidade Marcos Troncoso. Votos a favor da urxencia. Unanimidade. Marcos, cando queiras. Ben, de acordo e ao amparo do previsto no Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais e no Regulamento Orgánico Municipal do Concello de Salceda de Caselas, o Grupo Municipal Movemento Salceda desexa someter a consideración do Pleno a seguinte moción. O 30 de xullo de 2017
o Grupo Municipal Movemento Salceda trouxe a este pleno unha moción asinada polos 6 concelleros que representaron a esta agrupación na legislatura comprendida entre o ano 2015 e o 2019. Nela recollíase a preocupación polo mal estado e elevada sinistralidade do trazado da autovía A55 entre o Porriño e Vigo, onde se citaba textualmente que este trazado leva máis de 25 anos encabezando as listaxes de sinistralidade das estradas do Estado, converténdose nun punto negro que, por desgraza, foi motivo de numerosos titulares na prensa. Nesa moción, instábase ademais ao Ministerio de Fomento e a Xunta de Galicia a cometer as negociacións oportunas para acadar a gratuidade da AP9 no treito Vigo-Tui. Esta moción foi respaldada nese pleno por unanimidade dos 13 membros presentes na sesión. A piques de cumprirse 8 anos dende esta data, pouco ou nada se avanzou nesta situación. A día de hoxe, as dúas principais vías de comunicación no eixo Tui-Vigo seguen a ser a autovía A55 e a autopista A9, en condicións similares, por non decir incluso peores, as manifestadas no ano 2017. O desproporcionado custe da peaxe da AP9 fai que máis do 90% do tráfico que circula entre Vigo e Tui teña que recurrir a facelo pola A55, unha autovía infradimensionada, carente de infraestructuras complementarias de seguridade, con un sinuoso trazado que alberga numerosas curvas de alta perigosidade impropias dunha infraestructura que vertebra o eixo económico industrial máis productivo do sur de Galicia e que xera máis do 25% do PIB galego. Unha situación que pon en xaque e compromete a competitividade do sector industrial na zona e no país, ben sexa pola carga impositiva dunha peaxe abusiva que conleva lastre económico, ben pola perda de atracción de nova inversión ou incluso polos altos niveis de sinistralidade para ellos. Entidades empresariais como a Cámara Oficial do Comercio de Tui, a Entidade Urbanística de Conservación de A Granxa, a Asociación de Empresarios de As Gándaras e a Asociación Empresarial Areas Tui conclúen que a A55 acadou un nivel de saturación, con máis de 70.000 vehículos circulando a diario e onde anualmente seguen a registrarse máis de 300 accidentes neste tramo. Situación que pon en risco incluso a integridade física das persoas que circulan por esta estrada a cotío, sometidos a un entorno pouco seguro para os desplazamentos viarios e que con frecuencia rematan en colisións, retencións kilométricas, tráfico lento, etc., con todos os presuizos que esta situación conleva. Ante esta situación recurrente, o 18 de decembro do pasado ano 2024 ven dimitirse o anuncio da demarcación de estradas do Estado en Galicia, polo que se publica a resolución do Ministerio de Transporte e Mobilidade Sostible de aprobación provisional do documento técnico para a información pública e o seu estudo de impacto ambiental do proxecto Autovía A52, tramo o Porriño-Vigo, provincia de Pontevedra. Este anteproxecto recolle unha alternativa recomendable que dá continuidade á autovía A52 que conecta o Porriño con Benavente para construir un novo tramo e conectar Porriño con Vigo a través dun novo vial de preto de 10 km que entroncaría a zona de nudo de Baruxáns na contorna do núcleo de Bembrive e que contaría con un túnel de un tubo para cada calzada. Un proxecto con orzamento base de licitación duns 389,4 millóns de euros IVA engadido. Unha macroinfraestructura que nace co beneplácito de moi poucos e coa oposición de parte de veciñanza, como así reflexan os milleiros de alegacións interpostas en fase de exposición pública. En particular, na parroquia de Bembrive, que se vería fortemente prexudicada nunha obra que promete alterar a paisaxe e a vida da boa parte da veciñanza. Son moitas as voces que alertan do elevado custo ambiental que debería pagar a veciñanza da zona de Bembrive en particular, pero tamén extensible a toda a contorna do Val de Louro, con ecosistemas únicos e de especial conservación, como por exemplo as Gándaras de Budiño, espazo maltratado durante anos precisamente pola construción de infraestructuras viarias como a autovía A55, a autopista AP9, infraestructuras ferroviarias ou a presenza de polígonos industriais. Ante esta situación, dende o Grupo Municipal Movemento Salceda, creemos que esta alternativa plantexada polo Ministerio de Transporte e Mobilidade Sostible non é a mellor solución ante a realidade desta situación, tanto en termos económicos, pois estamos a falar dunha inversión millonaria, como dende o punto de vista ambiental. Temos argumentos de sobrada consistencia para considerar que a opción máis viable pasa por liberar a peaxe da AP9 e facer uso dunha infraestructura que a día de hoxe carece de operatividade, pero que sí conta coas dotacións precisas para garantir unha circulación segura e áxil, e que suporía un importante pulo para o tecido empresarial da zona. Por todo exposto, o Grupo Municipal Movemento Salceda propón ao Pleno da Corporación Municipal de Salceda de Caselas a adopción dos seguintes acordos.
Instar o Ministerio de Transporte e Mobilidade Sostible que reconsidera o anteproxecto que dá continuidade á autovía A52 e que suporía unha nova estrada a sumar na colección de infraestructuras viarias que dende hai décadas veñen contribuindo no deterioro e fragmentación dos hábitats naturais e de elevado valor ecosistémicos que se atopan ao longo do Val do Louro, instar o Goberno Central e a Xunta de Galicia a que comecen as negociacións coa empresa concesionaria da AP9 para conseguir a gratuidade total do treito Tui-Vigo, como alternativa viable e de solución inmediata para a desconxestión da A55 e que contribuiría a unha potenciación da competitividade industrial da zona, ademais dunha evidente mellora da seguridade vial. Bueno, creo que quedou bastante clara a nosa postura. De novo nos topamos co problema do transporte, non? En numerosas ocasións, imagino que tamén xa viu este pleno con anterioridade o problema do transporte. Vimos na moción anterior o problema do transporte interno, non? Do Concello de Salcea de Caselas, que é extrapolable a moitos dos concellos da contorna. E tamén nos topamos co problema do transporte metropolitano, para os accesos a Vigo, a Porriño, hai moi pouca conexión. Nos aquí tamén dende o Concello, dende o equipo de goberno, pois estamos en continuas en contacto cos colectivos, co tecido asociativo do noso Concello para tratar de chegar a esa administración, neste caso a Xunta de Galicia, que é a que corresponde esta competencia, e intentar trasladar esta preocupación e esta necesidade que hai para o noso Concello e para a contorna, non? De Salceda nos afecta, en gran medida, non? Pois, a final de aquí os salcedenses traballan en Vigo ou en Pontevedra, van a estudiar a universidade a Vigo, vamos aos hospitales a facer as compras a Vigo, ás praias. Ao final sempre temos que pasar por esta infraestructura de comunicación, e ao final temos hai un problema que é a congestión que ten a 55. Ese palpable, debemos de descongestionar esta autovía, e creemos que pasa na primeira das medidas por liberar esta peaxe da AP9, que é unha peaxe que é abusiva e que liberaría de parte do tráfico a 55, non? Con todas as consecuencias que isto traería positivas neste caso. Este anteproxecto do Ministerio de crear unha nova autovía non creo que veña a dar unha solución. Como decíamos, non, aí xa temos unha autopista, unha autovía, a 52 que tamén se adentra nesta zona. Temos un aeroporto cerca, temos 2 ou 3 ou máis polígonos. Creo que a zona xa está o suficientemente deteriorada como para volver a crear outra infraestructura máis. Temos infraestructuras de sobra, o que hai que redistribuílas, e se acaso eses casi 400 millóns, pois reinvertilos en bonificacións nesa autopista, ou crear uns accesos da 52 á AP9 que sexan máis coherentes ou máis fáciles, igual que na autopista coa 55 en Puxeiros, non? En calquer caso, creemos que esta solución que propón o Ministerio a nos acaba de convencer. Partido Popular. Sí. Ahora que estaba escoitando, iñanse moitas cosas a cabeza, pero vamos a centrar na moción, porque ao final é importante. E, votamos de menos aquí, non? Na exposición de motivos, estando de acordo totalmente cos puntos, porque ao final xa o fixemos no pasado, xa se leva falado nos últimos meses tempos por parte dos compañeros de outros concellos, con mocións, iniciativas, etcétera, nos plenos de Diputación, no Parlamento de Galicia. E aquí, lógicamente, nos non vamos a ser menos e vamos a apoiar esta moción, pero sí, como dicía, votamos de menos, non? Que non se poña sobre o papel, pois, nombres propios, como o Concello de Mos. Parece que Cherría poñera aí Mos, ou Porriño, ou Petelas, ou Sanguiñeda, ou Tameiga, ou Carracido, non? É dicir, ao final, pois creo que somos máis perjudicados xunto con Bembrive, pero é bastante máis prosificada a zona toda de Sanguiñeda, Petelos, que a propia parroquia de Bembrive, que o é moito. Por lo tanto, máis alá desta puntualización, para que de constancia en ata desa reivindicación
deses veciños desas parroquias, deses concellos e deses barrios deses dous concellos, pois, lógicamente, no fin, na proposta de votación e de acordo deste pleno, pois o Grupo Mayoritario, o Grupo Popular, vai votar a favor nesta moción. Partido Socialista. Bueno, hoxe tócanos o papel de malos nesta moción. Consideramos, o sea, estamos a favor da eliminación da peaxe da AP9, pero consideramos que o de instar ao Ministerio de Transporte, vale, necesitase un proxecto alternativo. Sabemos que o proxecto ten bastante contestación, que hai moitos colectivos afectados, pero tampouco miramos que ninguén dé unha alternativa. Tamén, a ver, podemos entrar nunha guerra de cifras, de números ou de tal. Tamén nos chegan informes que din que os 70.000 coches que pasan esa autovía entrando na P9, pois, que sería incluso peor o remedio que a enfermidade. Evidentemente, tampouco teño un coñecemento técnico como para dar aquí a solución absoluta. Entonces, nos apoiaríamos o da supresión da peaxe, pero non podemos estar de acordo co primeiro punto. Grupo Mixto. Ben, a nós en principio parecenos correcta a proposta que se trae a este pleno, pero nós instamos a sumar un punto ou, cando menos, un engadido, e é o seguinte: estáse pedindo a liberalización da peaxe puxeiros o porriño, cando menos, é o que entendo eu. Audasa Perdón, Tano, liberar a P9, hai un treito tamén de Tui. O treito Tui-Vigo. Ben, entón, puxeiros Tui, para entendernos. Ben. Todos sabemos as cifras nas que se está movendo a Audasa, nomeadamente a AP9, non? Reclamar a gratuidade de un novo treito se é a conta das arcas públicas o que vai a seguir engordando os ingresos procedentes das arcas públicas desta empresa, que neste momento xa parece que superan o 33% dos seus ingresos. Nos apoiamos se se engade de que a liberalización deste treito en canto non chega o rescate ou unha solución definitiva ao problema da P9. Se lle parece ben a... Cal é o engadido concreto? Sen que se rescate a P9 con diñeiro... A gratuidade total do treito Tui-Vigo mentres non se consigue o rescate ou unha solución definitiva ao problema da P9. Porque unha empresa que neste momentos aproximadamente un terzo dos seus ingresos veñen das arcas públicas, cada vez con menos persoal, cada vez con máis beneficios, como sigamos pedindo liberalización de treitos e que lle seguimos engordando a caixa e cada vez con peores resultados, máis beneficios para eles, menos persoal que traballa nesa empresa, non? E todo a conta da caixa pública. A P9, creo que levamos falado moitas veces, necesita unha solución radical e é rescatar a AP9, pola vía que sexa. Ben, porque o goberno estatal non se opoña ao trámite que hai neste momento en Bruselas a respecto de posibles erros nesa concesión, ou, se non é por aí, cando menos que secunde o que ten feito o goberno do Estado noutras partes do Estado en canto a rescatar vías públicas para a titularidade estatal. Entón, se se engade iso, nos apoiámoslo sin problema ningún. Podes decilo textualmente para que quede recollido en acta? Podes decilo textualmente para que quede recollido en acta? Instar ao Goberno Central e Xunta de Galicia que comecen as negociacións coa empresa concesionaria da P9 para conseguir a gratuidade total do treito Tui-Vigo mentres non se rescata a AP9 ou se dá unha solución definitiva á mesma. Ben, máis palabras, Partido Popular.
queda moi ben eso, nos pode explicar como se vai a rescatar. Ou se espera que se termine a concesión, ou habrá que, para liberar a paisaxe, habrá que compensar a quen ten autorizado a explotación e o cobro deso con algo, vía negociacións, pero ao final do por feito de que se tu tens unha concesión legalmente establecida, mentre non se demostre o contrario, eu supoño que, digo non sei, eu estou nun sitio deste xénero, teño unha concesión legalmente establecida, me responden os dereitos, e non vou renunciar a eles, salvo que chemos un acuerdo e este me compense con algo, lógicamente. Ahora, se queremos votar por votar, pues votamos. Pásanos o mesmo con Monbús. Máis palabras? Pásanos o mesmo con Monbús, igualito. Tano. Sí. Eu xa expliquei que, primeiro, hai un procedimento aberto en Bruselas que cuestiona a extensión da concesión. Se o goberno do Estado se está opondo, indudablemente está dándolle alas á empresa, a que a empresa siga onde está. Por outra banda, o goberno do Estado ten rescatado noutros lugares con moitos miles de millóns de euros outras vías. Se a primeira non prospera, queda a segunda, pero que ademais hai estudos realizados donde precisamente se aforrarían cartos a respecto deste continuo sangrado de caixa pública a favor do gas. De un xeito ou de outra hai que pagar, efectivamente. Máis palabras? Ou tamén se podía engadir que se aproba de unha vez por todas ese respecto ao acordo unánime do Parlamento de Galicia a transferencia da P9 para xestionar tal e cual, tamén se podía engadir. Partido Socialista? Xa que estamos no debate, tamén me sorprende que sempre se fale da rescate da P9, que está correcto, pero, sin embargo, a comunidade autónoma ten ainda dúas autopistas de peaxe autonómicas. Unha delas é que vai ao Valmiñor, que tamén afecta a moitos alcedenses. E, bueno, iso salimos un pouquiño do tema. Nos mantémonos na nosa postura. Marcos, Troncoso? Nada, un pouco por responder a voceiro do Partido Popular. Non dixen que só causaba prexuizos a Bembrive, dixen que causaba prexuizos a todo o val do Louro, que aí tamén entran concellos como Porriño, Mos, Tui, e obviamente o problema non é local. O plantexei aquí en Bembrive, porque Bembrive, que sei que hai unha plataforma, que non me acordo como se chama, plataforma Bembrive xa, ou algo así, que son que están como encabezando esa loita veciñal. Estou quitando aquí a parte política. Logo, por outra parte, totalmente de acordo con Tano, o problema vai máis alá. Aquí estamos centrando neste tramo Tui-Vigo, pero obviamente o problema ven de raíz, non? Toda a P9, o que non podemos ter é unha das peaxes máis caras de todo o Estado, no columna vertebral do sistema económico de Galicia, non? Para irte de aquí a Ferrol, non sei en canto xa estará agora, pero é máis caro que plantarse en Madrid, bastante máis. E logo, con respecto a posición do Partido Socialista, entendo que é unha postura partidista, que tedes que defender esa autovía, que está claro que non é a mellor solución para nada. Algúnha quenda máis? Xa vos din 2 turnos, ainda que non cumplistes o tempo. Se non hai, pasamos entón a someter os acordos a votación. O primeiro deles, instar o Ministerio de Transporte e Mobilidade Sostible que reconsidere o anteproxecto que dá continuidade á autovía 52 e que suporía unha nova estrada a sumar na colección de infraestructuras viarias que dende hai décadas veñen contribuindo no deterioro e fragmentación dos hábitats naturais de elevado valor ecosistémico que se atopan ao longo do Val do Louro. E segundo, instar o Goberno Central e a Xunta de Galicia a que comecen as negociacións coa empresa concesionaria da P9 para conseguir a gratuidade total do treito Tui-Vigo, mentras non se rescate a P9 ou se dé solución definitiva a mesma como alternativa viable e de solución inmediata para a desconxestión da 55 e que contribúa a unha potenciación da competitividade industrial das zonas, ademais dunha evidente mellora da seguridade vial. Votos a favor? Votos a favor de Partido Popular,
Grupo Mixto e Movemento Salceda, abstencións, votos en contra do Partido Socialista. Pasamos a moción, neste caso do Partido Popular, sobre o financiamento do sistema de atención de dependencia. Como anterior, ou non ir na orde do día, temos que votar a súa urxencia. Votos da urxencia desta moción. Unanimidade. Pasa a ser debatida, pois, Partido Popular. Ana Cristina. Moi boas noites a todos os que quedan presentes, xa os compañeros de corporación e a todos os que todavía nos están vendo pola canlle de YouTube. Leo toda a exposición de motivos ou paso... Sí? Vale. No, eu por min le... Ah, vale. Por min, si presentas as propostas ou faz un resumo das mesmas, vale. Me vale. Eu non son tan taxativa como a vos. O Grupo Municipal do PP no Concello de Salceda de Caselas propón á Corporación Municipal adoptar o seguinte acordo. O Pleno Municipal insta ao Goberno Central a presentar a presentación dunha memoria económica concreta na que se avalíe e determine o custo da modificación da Lei de Dependencia. 2. Atender as suxestións feitas pola Administración Autonómica Galega a este cambio normativo que considera as peculiaridades circunstancias da realidade social e demográfica de Galicia. 3. Cumprir co cofinanciamento do 50% da Lei de Dependencia para que a participación da Xunta de Galicia e o Goberno Central sexa equitativa. 4. Saldar a débeda acumulada coa nosa comunidade en materia de dependencia, que ascende a máis de 2,500 millóns de euros, para así poder achegar máis recursos a persoas dependentes que o requiren. E 5. Dar traslado deste acordo tanto a Xunta de Galicia como ao Ministerio de Derechos Sociales, Consumo e Agenda 2030. Como os puxen na exposición de motivos, que é moi longa, por iso propuxen neste caso ler a proposta de acordos, debido a que é unha exposición de motivos de 6 páxinas, e a prioridade neste caso é que haxa un acordo de cofinanciamento entre a Xunta de Galicia e o Goberno Central, xa que, como se dita na lei, a financiación originalmente planteada por la memoria de la Lei de Dependencia no se alcanzó ni en términos absolutos ni en términos relativos al cumplimiento del objetivo de la financiación del 50%. Esta é unha cita directamente que recoñece o propio Ministerio de Derechos Sociales, Consumo e Agenda 2030 na memoria de análisis de mercado normativo da propia Lei de Dependencia. Entón, aquí creo que todos estamos de acordo en que todos os servicios teñen que ser financiados por todas as administracións públicas e máis en concellos como os de Galicia ou en concello rural onde xustamente a dependencia é tan elevada e que esta debe partir con financiamento, neste caso, por parte de todas as administracións públicas, como dicía, e que todas estén involucradas en defender o que a sociedade, neste caso, galega. De aí que pidamos que se cumpra directamente co cofinanciamento, neste caso, que se adoptou na memoria da Lei de Dependencia, 50% Xunta de Galicia, 50% neste caso Ministerio de Derechos Sociales. Creo que todos somos conscientes de que os concellos asumen parte, de que a Xunta asume parte e que neste caso o Ministerio e o Goberno Central debería asumir parte para que todos os servicios estén ben plantexados, ben cubertos e, como dicía, ben financiados por parte de todos. Desta forma, cumpriríase a aumentar moitos outros servicios que dependen da dependencia ou de dereitos sociais, e creo que é básico que todos cumpran, neste caso, ca normativa que se lexisla. Palabras, Movemento Salceda, Selene. Bueno, pois nós estamos de acordo con parte coa maioría das cousas que se plantexan aquí. Creemos firmemente que un problema que temos os concellos, independentemente da cor política do concello que sexa, non estamos asumindo un custe que é completamente desproporcionado cos orzamentos que os concellos teñen. Sí que me chama a atención que sexa o Partido Popular que entralla esta moción e quen exixa ese
bueno, pois que cumplan ese acordo dende o Estado que é lógico, todas as partes teñen que cumplir co que lle corresponde. Cando, bueno, pois eles tamén dende a Xunta fan modificacións sobre o servicio de axuda no fogar sen ter en conta o que isto pode supoñer os concellos a día de hoxe. Entón, a realidade é que os concellos están asumindo un copago dun servicio que é completamente necesario, pero que supón un custe elevadísimo, que os concellos se ven afogados para poder cumplir, e que a nos gustaría que a esta moción se lle engadise instar a Xunta de Galicia a actualizar e revisar os prezos hora do SAF, porque creemos que é unha vergoña o precio que está a día de hoxe pagando a Xunta de Galicia por este servicio hora. Creemos que é fundamental que se invirta, que se dote económicamente máis nestes servicios por parte da Xunta e por parte do Estado tamén, para mellorar a situación das persoas usuarias e das súas familias, para mellorar o número de horas que se presta o servizo, pero tamén para mellorar a situación laboral das traballadoras, digo traballadoras porque sigue sendo un traballo feminizado e precarizado. Polo tanto, estaremos a favor desta moción, si tamén se insta a Xunta de Galicia a actualizar e revisar os prezos hora do SAF. Máis palabras, Partido Socialista? Polos datos que nós temos, a financiación da dependencia desde o 2020 incrementouse un 150%, mentras que Galicia recortou 6,4%. E logo, dos 12 euros, se non me engano, que a Xunta de Galicia dá a cada concello por hora de SAF, polos datos que nos pasaron, 7 euros corresponden a transferencias directas do Estado. Por lo tanto, o Estado estaría cumplindo de sobra o 50%. Estou dicindo polos datos que me pasaron. Evidentemente estamos a debatir. De acordo? Grupo Mixto? Ben, non vamos ser nós os que nos opoñamos a pedir ao Estado que dea máis cartos a este país e, sobre todo, para un tema tan necesario como é a dependencia. De todos xeitos, primeiro, aínda que no 2006, cando se aproba a lei de dependencia, acórdase efectivamente que o 50% debe aportalo a chegar ao Estado e o 50% a Xunta de Galicia, nunca foi así. O sea, nunca houve realmente ese reparto porque, efectivamente, o goberno español non achegou a parte que lle corresponde. Agora, dito isto, tamén hai que lembrar unha cousa, e é cando no final de 2011, primeiro de 2012, cando entra o Partido Popular da man de Mariano Rajoy no goberno estatal, hai unha serie de recortes de dereitos. Non mova a cabeza, señor Davila, pois se quere leo os decretos todos. Até o último, entre o 2012, 13, 14 e 15, supresión de concertos coas comunidades autónomas, 285 millóns menos de euros cada ano no programa. Eses recortes, lémbrese ben, a parte de afectar directamente as persoas dependentes, porque limitaron as valoracións, eliminaron o grado, os recoñecementos do grau 1 e 2 durante un tempo. Unha das cousas que tivo foi que as persoas cuidadoras, eu diría o 100% mulleres, quedaron sin a Seguridade Social. Non se acorda diso? No tempo do Partido Popular. Nós non temos problema en apoiar sempre cando primeiro, se faga unha referencia, porque estáse pedindo que se respete un acordo do 2006 de 50-50, cando se diga que unha vez que se cumpra isto, os concellos debían quedar exentos de contribuir a este gasto. Porque é lógico. É lógico. Queremos que é lógico. E aparte, por suposto, instar a Xunta a mellorar o actual valor que dá no precio hora, porque o que está supondo isto para unha carga para a gran maioría dos concellos, e que leva a que haxa concellos
que ben indisponibilidade económica, ben porque non están de acordo co sistema polo que fora, ou ben limitan os graus de dependencia aos que atenden, e hai casos aquí na nosa área, ou as horas que se lle conceden aos concellos moitas veces non se gastan todas porque os concellos non teñen capacidade económica para afrontar este gasto. Entonces, estando no fondo de acordo en que o Estado debe cumprir ese acordo do 2006, temos que pôr a cada quen no seu lugar e dicir, a Xunta de Galicia está descargando nos concellos un problema que aos concellos non lle compete. Non lle compete aos concellos. E decía o representante do PSOE, se o Ministerio está aportando 7 euros e a Xunta está aportando 12, pero se agora vale 20, entón o Ministerio non está chegando ao 50%. Hasta aí estamos de acordo. Entonces, eu non sei se o Partido Popular está disposto a incluir na proposta que se somete aquí de que unha vez conseguido que o Estado achegue o 50% ao programa de dependencia, a Xunta de Galicia debe excluir os concellos desta carga económica. Se é así, nos apoiamos sin problema ningún, porque ademais é xusto, pero cada quen debe cumprir coa súa parte. Máis palabras, Partido Popular? Neste caso, a cita que nombrei antes é dun documento oficial presentado a principios de marzo, non é un documento antigo ni nada polo estilo. E non estamos tampouco falando de aumentar presupostos, senón de cumprir unha normativa do 50-50. De todas formas, justamente, si se dotase deste 50%, probablemente se pudese axudar, neste caso, utilizar ese presuposto para aumentar, neste caso, o gasto hora para servizos tan importantes como é o SAF, sobre todo neste concello. De todas formas, creo que, Tano, sabes de sobra que no caso concreto do SAF, porque é unha lei un decreto que aprobou un compañeiro teu do partido, o gasto está repartido entre Xunta, Administración Municipal e usuario, concretamente. Aquí creo que é legal e necesario pedir que se cumpran as normativas, que se cumpra, neste caso, o que se acordou e que a financiación, neste caso, sea de 50% entre ambas as administracións públicas. Máis palabras? Simplemente un dato. O dato que me pasaron é que o Estado pon 7 de 12, non 12 e 7. Vale. Algunha palabra máis? Grupo mixto. 7 de 12, agora sabemos, pode dicirnos o goberno local en canto anda 19-20, non? Vamos a ver. Unha inclusión que se me olvidou, por nós aceptamos neste caso a inclusión de ambas as enmendas. A inclusión? De ambas as enmendas. Ben. Entendo que instar a Xunta de Galicia a revisar o prezo do SAF para aumentar o seu financiamento, que foi o que dixo Selene, e no caso de Tano, excluir os concellos da carga económica da lei de dependencia. Iso foi o que dixeches, non, Tano? O precio da hora do SAF, a media de licitación dos concellos que nos rodean, é de 23 euros. Pasamos, entón, a votación incluindo estas dúas emendas desta moción. Queredes que a repita? Ademais das que dixo Ana Cristina, presentar unha memoria económica concreta na que se avalíe e determine o custo da modificación da lei de dependencia. 2. Atender a suxestión feitas pola Administración Autonómica Galega a este cambio normativo que considera as peculiares circunstancias da realidade social e demográfica de Galicia. 3. Cumprir o confinanciamento do 50% da lei de dependencia para que a participación da Xunta de Galicia e do Goberno Central sexa equitativa. 4. Saldar a débeda acumulada coa nosa comunidade en materia de dependencia, que ascende a máis de 2.500 millóns de euros
para así poder achegar máis recursos ás persoas dependentes que o requiran. 5. Dar traslado deste acordo tanto a Xunta de Galicia como ao Ministerio de Derechos Sociales, Consumo e Agenda 2030. 6. Instar a Xunta de Galicia a revisar o prezo do SAF para o aumento da súa financiación. 7. Excluir os concellos da carga económica que supón a lei de dependencia. Votos a favor? Unanimidade. Pasamos a parte da actividade de control. Nela, un só punto, a dación de conta dos decretos dende o número 20-25-0222 do 24 de febreiro ata o número 20-25-0467 do 16 de abril. E xa a última parte dos asuntos da convocatoria, rogos e preguntas. Entrou un por rexistro. Luís, adiante. Gracias, señora alcaldesa. Boas noites a todas e a todos os que estamos aquí no Salón de Plenos e tamén a xente que nos está vendo polas redes sociais. O rogo que presentou este concelleiro é o arranxo de varias fochancas na carretera que transcorre entre a Poza de Fontán e o entronque de Montecelo, pasando pola Casa de Merchi, incluídas as que están baixo a ponte de Maceira na marxe dereita da PO 510. Por todo anteriormente exposto, rogo se proceda ao seu arranxo na maior brevidade posible debido á dificultade de paso que estas fochancas provocan á veciñanza. Pois Luís, non sei cando entrou o teu rogo, pero cando entrou? Onte? Sí. Pois onte, non sei se foi a primeira hora, a última hora estaban asfaltando por Venda Nova e achegaronse ali. Non sei se están todos. Vale, pois entonces porque non tiñan elas clara a ubicación, en todo caso direilles que se acheguen. Gracias. Máis rogos? Queremos solicitar de novo que se ateñan a pintar canto antes, non esperar a ese plan que nos anunciaron fai tempo de pintar todas as rúas de Saceda, etcétera, etcétera, que se dote de aparcamento diante da nova farmacia da Gándara. Xa máis dun ano que solicitamos en varias ocasións e a día de hoxe está sen executar e creo que se pode facer perfectamente con medios propios sen esperar a empresa privada que faga eso, tanto con operarios propios do Concello como dos operarios das empresas privadas que traballan todos os días para o Concello. Díxose no último pleno e no anterior de decembro, voltamos a decir neste, o plan de pintado e pintado do casco e algunhas zonas parroquiais vais a realizar en primavera. O pronóstico, se me equivoco, Alex, é a finais de maio. Así o concretamos ca empresa. Teñen que darse certas condicións meteorolóxicas, a non chuvia e o non excesivo calor. Está planificado e cando se execute farase ese estacionamento de farmacia, que é o único que nos queda. Algún rogo máis? Hai máis dun ano que está pedido e iso se pode facer con medios propios. Excusas. E non segundo, excusas. Non temos o monequiño de farmacia nin o color verde. Segundo rogo. Queremos que se faga un informe pola Policía Local da posibilidade de instalar un badén no entorno do bar Tenda Carrasca en Fontán, en Parades Rubias, e xa que por ali pois baixan bastantes coches a unha velocidade importante nesa terraza dese local e na tenda ali pois hai bastante xente e é peligroso e xa ten habido algún susto, por lo tanto queremos necesario esa instalación dese realizaremos ese informe, pero tamén teño que adiantarlle que na última reunión ca Asociación Veciñal non estaban moi de acordo con esa instalación. Por lo tanto, realizaremos ese informe e veremos a necesidade. Máis rogos? Por iso pido que sea a Policía Local que diga sí ou non. E o tercer rogo, insto ao Goberno a que poña e convoque a comisión pertinente para dar cumprimento ao regulamento que aprobou este pleno a hora de nomeamento de sacedentes distinguidos para facer partícipes aos membros da corporación que queiramos asistir, participar en todo o procedimento e non esperar o último mes a correr como todos os anos. Insisto, este grupo vai ser un propoñente de unha persoa, queremos participar directamente e que se respete a representación dos veciños na corporación, que somos os lexítimos representantes de todos os acedenses e non o goberno. Cale o robo? O que lle acabo de dicir. Cale o robo? Que convoque a comisión ao respecto para participar na decisión de o nomeamento dos acedenses distinguidos e dar
participación a todos os grupos políticos no día de entrega e no elección e proposta dos mesmos. Recolles o rogo, máis rogos? Pola miña parte, ningún máis. Partido Socialista? Perdón, Vanessa. Boas noites a todos os presentes e os que nos seguen a través da canle de YouTube. Nada, gustaríame trasladar neste pleno meu rogo en relación coa nova páxina web do Concello. Estamos a falar dunha ferramenta digital que pertenece a unha administración pública e, por tanto, debe estar deseñada ao servicio de toda a cidadanía sen exclusións. Na actualidade, a web presenta importantes deficiencias de accesibilidade e usabilidade. Un exemplo claro é a falta dun menú de inicio visible e intuitivo, o cal dificulta a navegación, especialmente para persoas con escasa experiencia no uso das novas tecnoloxías e as competencias digitais. Estas carencias supoñen unha barreira real para o acceso á información e a realización de trámites municipais, o que vai en contra dos principios da equidade e da inclusión que deben rexer toda a administración pública. Por iso, solicitamos que se revise o deseño da páxina web aplicando os criterios de accesibilidade universal. O Concello debe garantir que todos e todas poidan facer uso dos seus servicios en igualdade de condicións. Recollemos o rogo, é unha páxina de nova creación que sabemos que ten carencias e que é mellorable, e nelo estamos, ademais. Agora sí, Partido Socialista. Enviaronnos fotos, bueno, se foi 2 días, o mellor xa resolvestes, pero había un socavón bastante grande na rúa Rafael Tilbe. Sí. Sí, bueno, é un burato grande, pero non reviste perigo. Foi avisado o consorcio, non é así, Marcos? Foi avisado o consorcio para analizar e para a súa pronta reparación. Non é que sean moi rápidos, tamén xo digo. Eu tamén, xa ves que dixen, o mellor xa reparastes, bueno, pasaron máis fotos o consorcio, están vendo se é cousa de consorcio ou é do privado da comunidade. Na comunidade de veciños. Vale. E logo teño bueno, máis que un rogo é unha queixa, pero vai como rogo, que solicitan a limpeza de estradas pola zona de Rubindo, que hai bastante maleza, foi o que me dixeron. Hombre, pois estivemos, o Plan Municipal de Desbroces empezou xa hai uns meses, Entroido, Feira e Barreiro foron os primeiros, continuando pola túa parroquia, por Entenza, e seguindo por Budiño e continuando por Parderrubias. Non sei se quedou algunha estrada en Rubindo, tomamos nota e revisamos. Grupo mixto? A Rúa Dor, onde se sitúa a Galiña Azul, ten sentido único de circulación desde a Rúa Rafael Tilbe Adrio cara a Joaquín Fernández Estelo. No entroncamento con esta última rúa carece do preceptivo sinal de dirección prohibida. Rogamos que se proceda a colocar ese sinal. Sí, cando baixas hacia Joaquín Fernández Estelo, o cruce que hai hacia a Dor, se saes do aparcadoiro do día, frente non te atopas a dirección prohibida. Pero sabes por que entrou? Porque non lle feixo caso a frechiña de dirección obrigatoria que te manda abaixo. Por iso entrou. Se fixera caso a frechiña que hai, non entraba. Pero hai que pôr 2 sinais para que fajan caso. Mais, preguntas? Sí, temos unha pregunta. Todos os vehículos municipais de todos os departamentos están ao corrente en canto a legalidade para poder circular na rúa. Me refiro, por exemplo, a ter en vigor os seguros e a ter as ITVs ao día. Eu atreveríame a decir que sí, e máis hai persoal funcionariado do Concello que se encarga desa revisión, e confío plenamente en que ese traballo se estea realizando. Mais? Teño 2 preguntas en relación con os decretos. En un concreto, unha resolución dun contrato menor de 15.000 euros. O contrato se firma por 14.980 euros, ou sea, 20 euros menos. Por tanto, a adxudicación a dedo, un dedazo. E o que se está adxudicando é a plaza de conserxe no pabellón. Pero o máis grave xa non é só eso, que xa é grave.
senón que, ademais, pois non se dá opción ao resto dos veciños de Salceda para que poidan votar esa plaza. Temos unha relación de posto de traballos aprobada fai 4 anos. Por que non convocaron esa plaza vacante? Porque tempo soubo. Qual é o motivo que se teña que facer esta irregularidade? Cal é a pregunta concreta? Por que non se convocou esa plaza? Está creada na RPT, por que non se quitou a convocatoria desa plaza para que todos os veciños poidan ter opción a ela e non se aplique o dedazo. A pregunta é por que non se convocou, non? Sí, porque non se convocou a plaza para que poidan votar todos os A ver, veciños. Joaquín, xa sei que hoxe non houve puntos económicos e falou pouco, pero as preguntas son preguntas, non fai falta. Estou dicindo que concreta a pregunta e eu lle contesto. Para empezar, fala erróneamente, o sea, non é unha praza de conserxería, é un servizo de conserxería cun contrato menor que o permite a lei. O sea, fale con un poquinho de propiedade e non terxiverse para que a xente interprete outra cousa. Contrato de servicio legal, perfectamente legal, contemplado na lei de contratos, e o que pon é un servicio de conserxería, non unha praza. Non se poden sacar prazas con un decreto. Debería sabelo. O proceso de estabilización xerou bolsas. No proceso de estabilización da conserxería, a esa bolsa que xerou, que creo que eran 4, se non me equivoco, 4 persoas, 3 persoas chamouselles, non podían, bueno, pois por diferentes motivos, estaban noutra praza, unha praza con maior disposición económica ou con maior dotación de horas, e rexeitaron a posibilidade de vir para Salceda. Entre tanto, este goberno non saca adiante a praza da conserxería que está en marcha, vamos a darlle o servizo a todos os colectivos deportivos que así non lo pediron con este servizo de conserxería. Mais preguntas? Creo que non me entendeu ben a pregunta. En fin, Pois é bastante fácil de responder. hai unha plaza creada na RPT, e o que ten que facer o goberno é convocar a plaza e non aplicar o dedazo, porque este é un dedazo. A ver, solte o nervio Por un certo, pouco ahora. por certo. As preguntas son preguntas. Bien, por certo, recordalle ao señor do Partido Socialista e do Bloque que aquí incumple 2 acordos que todos firmaron do pacto de alcaldía, es 2, para que cando vayan a revisar horas que teñen previsto revisar, se que xa non revisaron, pois o teñen en conta e yo diga. Non se incumple ningún, pero bueno. No, este é flagante. Bueno, este é flagante. Incumple non flagante, pero bueno. Sabes que pasa, Joaquín? Que a vostede o que lle molesta que cumplamos cos veciños e cos colectivos. Máis preguntas? Bueno. Luís, adiante. Non acabei ainda. Non sei, levantou a mão para si querai. Ten prisa en pasar a pregunta? Non teño prisa, que estou escoitando, Estou moi tranquilo. Mire, hai outro decreto donde se aproba unha memoria justificativa para a adquisición do solar no casco urbano. Entendo porque non decreto non o pon, que é o terreno da Devesa. Efectivamente. Nós no seu día pedimos toda a documentación dese expediente, a información que mal me lembre, o Sareb, o Banco Malo, para entendernos, valoraba o terreno 180.000 euros, 185.000 euros, máis menos. Ben, a pregunta é por que agora se está valorando ese terreno en 81.200 euros. E que hai de certo, porque nos chegan rumores que... Son 2 preguntas. Bueno, pois 2 preguntas, vale, sí. Se queda máis contenta así, 2 preguntas. Que hai de certo de que o Goberno Central use os terrenos da Sareb, do Banco Malo, para construir vivenda social? Afectaría, en este caso, a este terreno? As conversas que levo mantido cos SEPES non me dirixen a que sexa utilizado. Si é para a vivenda social, de verdade, benvido sexa. Encantadísimos. Este goberno estará encantadísimo de que a parcela da Devesa sexa para a construción de vivendas sociais destinados á xuventude. Vamos, pomoslle alfombra vermella o SEPE, que de feito estamos en conversa con eles. Pois eu creo que é un motivo de alegría. Si antes esa parcela tiña unha valoración de 180, bueno, xa pasou por diferentes fases, estuvo incluso en 220, e agora ten un valor, despois do cambio das normas subsidiarias, de pasalo de uso residencial a un uso, bueno, de espacio verde, de esparcemento, evidentemente o chan perde valor, e a oferta ten que ser menor. Eu creo que isto, eu que non son urbanista, nin
é fácil de entender, 85.000 euros que son o precio polo que o Concello vai a comprar esa parcela. Para algo se solicitou tamén dentro do máis provincia o importe para a compra desa parcela. Eu, dende logo, estou ben contenta de aforrarlle moitos cartos ao Concello de Salceda e que os veciños e veciñas poidan disfrutar desa parcela que será da súa propiedade. Máis preguntas? Está segura que se modificou? Está segura, é que acaba de decir unha cousa que non nos coincide. Está segura que se modificou o uso do terreo? Estou segura. Está segura? Sí, estou. Vale. A parte truxos este pleno. Máis? Quería preguntar pola moción presentada polo Grupo Popular das melloras do entorno do Ex-Praia das Rubias que foron aprobadas en pleno, se están traballando no proxecto ou se fixeron algo ao respecto. Primeiro, nos presentamos un proxecto a subvención. Ten que vir a subvención concedida que de momento non se deu esa situación. Unha vez que se conceda, traballaremos na aprobación do proxecto e na introducción das melloras que se poida e recoller un pouco que se falou aquí, se é posible. Se non é posible, pois... Iba a preguntarche a ti, pero a alcaldesa non pregunta. No, quería saber se a comunidade de Montes de Parderrubias ten algún terreno que colinda con esa estrada para unha posible cesión. Pero iso pregúntoche en outro momento, Luis. Preguntas? Sí. Mais preguntas? Vamos a ver. Vale, este grupo presentou por rexistro 15 de marzo información sobre un expediente e non temos resposta. Perdón? Presentamos o 15 de marzo información sobre un expediente sobre cal? Sobre cal? 1097/2024. Trátase do... Un asunto que hai en Budiño. Pero deuse vos acceso ao expediente? No. Creo que 2 días despois. Sí, foi Saúl. Ademais. Non pasaches ti por urbanismo? No. A nós nadie nos avisou de nada. No. Falamos de Rubindo, de a construción de dúas casas. Sí, pero Saúl foi, pero por outro tema. Por este non foi. Tamén en Budiño. No, tamén hai tal. Chegamos a máis parroquias, Vale, intentámoslo, polo menos. Sinceramente, dáselle acceso a todo o mundo, revisarei, non? Pero acceso dáselle a todo o mundo. Incluso ao veciño demandante tamén. Vale, sí, iso xo sei que se lle dá acceso tal. Vale. Total transparencia, vamos. Vale, pregúntanos do Outeiro en San Xurxo como vai a cesión dun terreo que pediu a traída de augas dese barrio. Está a secretaria aberta con un informe xustificativo de poder ceder ese resalido municipal a unha traída parroquial. Pero vamos, unha vez que estea informe e o expediente completo, logo habrá que traelo a pleno tamén. Vale. Xa sei que levan tempo agardando e, bueno, espero que non demore demasiado. Vale, e pregúntanos tamén aí os do barrio do Outeiro que quedou feito un proxecto de saneamento, se hai algunha vías de que se inicien os traballos ou o que sea do saneamento nesa zona. Pois xuraría que nos reunimos con eles o 14 deste mes, hai unha semana, onde lle presentamos ao proxecto que foi elaborado con fondos do consorcio. E o que falamos ca veciñanza, bueno, a expensas de estudar algunhas cousas sobre o terreo con eles que xurdiron ese día na xuntanza, que máis a xuntanza foi aquí, neste salón, neste salón de plenos, dixémoslle que a nosa intención era buscar financiación dese proxecto por diferentes vías, entre elas a posibilidade do máis provincia. O proxecto, se non recordo mal, eran 146.000 euros, non é unha cuantía tampouco excesiva, para nós o saneamento dese anaco de Outeiro é unha das prioridades na nosa lista de saneamentos parroquiais. Vale, logo, na zona do Loureiro, na Picoña, sabemos que non hai proxecto, pero sí que se iniciara no anterior goberno as medicións para inicialo, si se vai avanzar nalgo niso ou quedou... Nos agora mesmo, unha vez rematado o proxecto de Loureiro, estamos traballando na segunda fase da presa e no estudo da presa e 2 proxectos máis, Fontán e Pazo. Non temos contemplado esa parte de Loureiro, pero bueno, habrá que estudiala. Vale. E por último, comentar, xa falamos das tardanzas no expediente urbanístico, isto, como vai o
convenio coa Comunidade de Montes de Entenza. Estamos traballando nel para... Eu non sei, eu chamote de vez en cuando e vai lento. Vai lento, pero vai a dir, non te preocupes. Mais? Benegar? Na obra de construción dunha fase da rede de saneamento no barrio da Presa, na parroquia de Parderrubias, gran parte do trazado pasa por zona de protección de patrimonio arqueolóxico. Ao existir nese lugar un castro, xacemento catalogado tanto no planeamento municipal como pola Xunta de Galicia. O Goberno municipal comunicou ao patrimonio a obra a realizar e solicitou o seu seguimento e control arqueolóxico tal como se establece na Lei de Patrimonio. De terse realizado como administración promotora da obra, o Concello debería ter o correspondente informe. Pode dar conta ao pleno dos resultados? Hombre, vostede debía estar en esa sesión plenaria, non? Cando se aprobou ese proxecto, ou que? E debería contar con todos os permisos sectoriais no caso de que de patrimonio fose necesario, digo eu. En todo caso, non lembro o informe de memoria nin o que decía, pero trasladarei sin ningún problema. Non hai ningún problema. O castro sigue ali. O castro sigue ali enterrado, efectivamente. Porque, ademais, a obra estaba bastante alexada do castro, Tano. E non íbamos a empezar unha obra sin un permiso sectorial tan importante. Hombre, tamén me sorprendería que ca labor de fiscalización que en algunhas ocasións fai non se dera conta. Mais preguntas? Peña. Quería saber, ahora que me quedo atrás, quería saber se nesa xuntanza cos veciños de Outeiro se lle amosou o proxecto de... Levaron unha copia non do proxecto inteiro, evidentemente, pero sí da rede. Sí? Sí. Si quere tamén lle podemos pasar. No, estou preguntando. Mais cuestións? Levantamos, pois, a sesión. Gracias. Gracias, Ana.